Ben, os damos comenzo entonces a este pleno ordinario de 1 de xuño 2020 que ten entre os seus puntos na convocatoria. Hoxe adiantamos un pleno denso, temos 6 puntos se hai mocións de urxencia e se hai rogos e preguntas. Imagino que hoxe non creo que haixa moitas. Entón, comenzamos este pleno con o punto número 1, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Temos dúas actas, 2/3/2020, 9/3/2020. Se hai un comentario que facer, se non procedemos á votación das mesmas. Ben, vexo que ninguén pide palabra, polo tanto, procedemos á súa votación. Votos a favor das dúas actas, levantamos a man. O que podo ver é que é por unanimidade. Perfecto, queda aprobado, polo tanto, punto número 1. Punto número 2, dou conta dos decretos da alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria. Punto número 3, expediente 1011/2020, moción do Partido Popular para a bonificación da taxa de terrazas. Te doy a palabra ao señor secretario para ler o dictamen da Comisión Informativa e despois cederei a palabra á ponente da moción do Partido Popular. Señor secretario. Moitas gracias. Se ves aquí a parte da moción, a Comisión Informativa Xeral, reunida o día 26 de 5 de 2020, dictaminou favorablemente por 5 votos a favor dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular e do PSOE-SDG, 2 abstencións dos concelleiros de Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego, o seguinte asunto incluída a emenda que se cita a continuación. Da conta da exposición de motivos, a parte resolutiva é instar o Goberno Municipal a establecer unha bonificación do 100% da taxa de uso de terrazas instaladas en zonas dependentes do Concello do Grove durante este ano, instar o Goberno Municipal a ampliar os límites posibles ao espazo de colocación das terrazas para garantir a colocación dun maior número de mesas, instar a Portos de Galicia a bonificar ou reducir no máximo posible a taxa de uso de terrazas instaladas en zonas da súa competencia, instar as costas do Estado a bonificar ou reducir no máximo posible a taxa de uso de terrazas instaladas nas zonas da súa competencia. Moitas gracias. Moi ben, pois, lido o ditamen que foi levado á Comisión Informativa, cedo a palabra á voceira do Partido Popular, señora Castro, en... Sí, va a palabra, sí. Sí, hola. ¿Me escucha? Sí, ben. Sí. Boas tardes a todos e a todas. Dou paso á lectura da moción que presentamos dentro do Partido Popular. Moción para a bonificación da taxa das terrazas. En atención á norma decretada polo Goberno Nacional, segundo a orde SND 399/2020 do 9 de maio, para a flexibilización de determinadas restriccións de ámbito nacional establecidas tras a declaración do estado de alarma en aplicación da fase 1 do Plan para a transición cara a unha nova normalidade, estableceuse que os establecementos de hostalería que posúan terraza ao aire libre poderán proceder á reapertura ao público das mesmas, limitándoas a un 50% de ocupación en función do que antes viñan colocando. Como era de esperar, o tamaño do local está a influir nas decisións de apertura de ditas terrazas, xa que hai moitos locais que son pequenos e non lles compensa ter abertos os seus negocios por 2 ou 3 mesas nesta primeira fase. Somos coñecedores de que moitos dos locais están barallando incluso se abrir ou non este verán, porque coas limitacións de ocupación impostas polo Goberno Central dificilmente poderán facer rentables os seus negocios e están á espera de ver se o Concello actúa nesta materia para tomar unha decisión. Levamos 60 días, que xa son 80 se temos en conta a data na que se está presentando, sin que o Concello se pronuncie en unha soa medida de carácter económico que polo menos poida dar un respiro a todos os pequenos empresarios que a causa desta pandemia ven perigar o seu medio de vida. Xa están publicados os manuais definitivos coas medidas para a reducción do contagio polo coronavirus, SARS-CoV-2, que lle son de aplicación tanto a bares como a restaurantes e, polo tanto, teñen que facer fronte a uns gastos imprevistos para atender a ditas medidas para garantir a seguridade nos seus locais, se queren seguir abertos.
Sen prexuízo do que se poidan tomar outras medidas fiscais en apoio ao empresariado local, urxe neste preciso instante atender a quenes o necesitan, e xa que dende o día 11 de maio se decretou a autorización de apertura de terrazas, compre atender os seus requerimentos. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita ao Pleno da Corporación do Concello do Grove a adopción dos seguintes acordos. Punto número 1, instar ao Goberno Municipal a establecer unha bonificación do 100% na taxa de uso de terrazas instaladas en zonas dependentes do Concello do Grove durante todo este ano 2020. Punto número 2, instar ao Goberno Municipal a ampliar nos límites posibles, sempre cando a normativa o permita, o espazo de colocación de terrazas para garantir a colocación dun maior número de mesas, tendo en conta a distancia requerida segundo as normas dispostas polo Goberno Central. Punto número 3, instar a Portos de Galiza a bonificar ou reducir no máximo posible a taxa de uso de terrazas instaladas en zonas da súa competencia. E punto número 4, instar a Costas do Estado a bonificar ou reducir no máximo posible a taxa de uso de terrazas instaladas en zonas da súa competencia. Bueno, pois, como xa dixen, xa van alá 80 días dende que se decretou o estado de alarma e a pesar das múltiples intervencións que se fixeron por parte do Concello nas que se dixo basicamente que estaban estudiando varios temas, o certo é que aínda non se materializou ningún, especialmente no tocante ás medidas fiscais. Pola nosa banda, lamentamos que pasaran 80 días nos que a única medida de carácter fiscal que se levou a cabo foi a subida da taxa de depuración. Pensamos que xa vai sendo hora de que se tomen medidas concretas e se elimine dunha vez por todas a incertidume na que se moven neste caso os hostaleiros. Somos conscientes de que no noso pobo se establece unha complicación añadida e dependemos de outras administracións como poidan ser Portos de Galicia e Costas de Galicia, nos que tamén consideramos que hai que instar a tomar medidas no tocante ás terrazas, pero polo menos no que é competencia exclusiva do Concello debemos estar á altura das expectativas dos nosos hostaleiros, que xa bastante están pasando con todo o que perderon dende que pasou todo isto. E máis que van a ter que pasar, xa que non se vai poder recuperar o 100% da ocupación que antes tiñan nos seus respectivos locais. Coa correspondente reducción de ingresos, lóxicamente, que por desgracia en moitos casos marcan a diferencia entre un negocio rentable ou non. Pensamos que é o momento de arrimar o ombro e facer algo por un dos sectores que máis move a economía do Grove e tratar de axudalos no máximo que se poida. Por iso, unha forma de aliviar a situación a que están sometidos é bonificarlle a taxa das terrazas e permitirlle a todos aqueles que poidan facelo polas circunstancias do seu local e da situación na que están ubicados, que poidan ampliar o número de mesas sempre cando se respeten as distancias de seguridade. Prego, polo tanto, o apoio de todos os partidos para que se poida levar a cabo esta medida que propoñemos. Moitas grazas. Ben, moitas gracias. Algúnha intervención? Sí, señor Otero, pide a palabra un momentiño. Está activado. Vale, sí. Póeseme, non? Vale. Sí. Ben, boas tardes a todos. Bueno, dende Esquerda Unida estamos de acordo co fondo da moción. Certo que existen algunhas cuestións que non compartimos na mesma medida e outras que non entendemos da forma que están plantexadas. Explicarei un poquinho cales son e como propoñemos, non? Primeiramente, que eso, todo o aporte que se poida facer dentro do Concello, a administración local, para axudar no máximo posible a hostelería, é importante. Estamos de acordo con que é preciso aplicar bonificacións nas tasas, pero o máis importante tamén é que se cumpra a normativa municipal, tamén a normativa que está establecida polo Estado en relación ao COVID-19, non? Como xa comentou a voceira popular, o alcalde, certo que anunciou en varias ocasións, en varias charlas das que dou, que estaban estudando ou que iban a exonerar as tasas de terrazas, estaba aí entre estudiando e que xa iban a aplicalo, e que se permitiría ampliar o espacio sempre que o veciño lle dese permiso para instalar mesa diante da súa fachada, non? Tamén é certo que non chegou a concretar nada, polo que deixou esa dúbida no aire, que a verdade moitos interpretaron o seu antollo. Seguramente estamos de acordo con esa excepción de poder ampliar a terraza, pero isto requer un control, non se pode deixar a libre albedrío, para que agora se coloquen máis mesas das que se tiñan ou mesas espalladas que provoquen que a veciñanza non conte con espacios mínimos para
para circular libremente e, sobre todo, con garantías de manter o distanciamento que se require tras esta pandemia, non? O BOE, se non me equivoco, se así que me corrixen despois, pero indica que as cafeterías e restaurantes poden utilizar agora mesmo 50% das terrazas que tiñan solicitadas na temporada pasada, no 2019. Deben garantir dese 50% que se manteñan as distancias de 2 metros. Non? Isto é que se tiñas 10 mesas no 2019, este ano podes ter 5, se tiñas 6, podes ter 3, e así continua. Non? Entendemos que se no espacio que tiñas con esas 5, 3 mesas, ou que podes non garantes os 2 metros, que se permita ampliar, digamos, no ancho da fachada ou en outros lugares, sempre cando cho permitan os veciños na súa fachada. Non? Lógicamente, hai que manter a distancia do paso de peóns, que non pasen pegados ás mesas e que poden circular tamén libremente. Non? O que non pode suceder é o que está sucedendo agora. O que está sucedendo en algúns casos, non generalizo, pero está sucedendo que o que tiña 2 mesas agora ten 6, o que tiña ninguna agora ten 4, 5 ou as que sexan. Con mesas e cadeiras con publicidade, cando proíbe a ordenanza municipal, collendo espacios en autorización, en algúns casos, non respetando as distancias entre mesas, incluso con adornos ou decoracións que non están contempladas na ordenanza municipal. Non? E, lógicamente, isto sucede por dúas cuestións, dous erros que cometeu o goberno, que é un que se falou de eliminar a tasa, polo que hubo quen se tomou esa proposta como unha decisión en firme, e outra que foi a falta de explicación concreta ou correcta do que está permitido facer ou non. Dixen antes, o BOE creo que ten unhas directrices e moitos interpretaron estas dúas cuestións como quixeron, derivando nun somos libres a poñer terraza onde queiramos, ou a ordenanza municipal está suspendida, tira para diante. Non? Unha cuestión totalmente incerta. Por outro lado, creemos que a bonificación que se realice, lógicamente estamos de acordo coa bonificación, pero igual non debería ser do 100%, explícome. Quizás un 90% e un pago dun 10%. Por que dicimos un 10%? Pois porque sería unha tasa moi simbólica, mínima, pero daría a entender que a ordenanza sigue en vigor. E incluso que se vai aplicar, que se vai a cumplir, e o veciño, o propietario dun restaurante que queira unha terraza vai a ter que solicitar ese espacio para poñer a terraza, non poñelas porque sí. Entón, creemos que nese aspecto debería aplicarse un mínimo de cobro por esa premisa. Non? Unha das medidas que está aplicando o Concello e que nos pareceu correcta e aplaudimos é a iniciativa que está realizando dende a Policía Local, o de axudar aos locales que así solicitan a realizar a distribución das mesas. Creo que, se non entendo mal, presentabas un croquis, un dibuixo do que pretendías facer, eles revisancho, dancho visto bo, ou ofrecencho asesoramento en caso de que non estés cumplindo, e logo se lancho polo no teu local a vista para que se vexa que estás cumplindo coa normativa. Parecenos acertado, pero consideramos que non ten que ser voluntario. Non sei se me explico, debería ser o propio Concello entrar de oficio a facer esa revisión de terrazas, polo menos de terrazas, para dicirle como teñen que distribuíla e que desa maneira pidan o permiso pertinente. Non? Isto non é un capricho, como ben dixo o alcalde na última charla. Estamos moi de acordo en que, se non se cumple, e agora, despois de todo este traballo, hai un repunte, a recuperación que esperábamos, lógicamente, vai a ser nula totalmente. Ao final, vamos a pagar o pato todos, e vai ser peor a situación económica do noso Concello. Non? En canto aos dous últimos puntos da moción, tampouco entendemos a petición do Partido Popular de bonificación ao Concello do 100%, e despois dille a Porto de Galicia que aplique o que considere, non? O que poida, o que... Non sei se teñen medo a pedirlle a Portos algunha cuestión concreta, hai que pedir as cousas. Nos creemos que, como mínimo, deberíase pedir o mesmo que se pide ao Concello do Grove. Creo que teñen máis capacidade eles de exonerar unha tasa da que ten o propio Concello. Non? Entón, se me permiten, vamos a facer unha emendas á moción, plantexoas. No primeiro punto,
o texto quedaría como está, solo que a bonificación sería do 90 en vez do 100% o 90%. No punto 2, onde di para garantir a colocación dun maior número de mesas, propoñemos que sexa para garantir o número de mesas permitidas, que permita o BOE, neste caso na fase 3 vais a permitir un 75%, e lógicamente habrá que distancialas moito máis. E no punto 3, consideramos que debería poñer instar a Portos de Galicia a aplicar a mesma bonificación que o Concello na tasa de uso de terrazas instaladas en zona da súa competencia. E, por conseguinte, no punto 4, instar a Costa do Estado a aplicar a mesma bonificación que o Concello na tasa de uso de terrazas instaladas en zona da súa competencia. Agardando que se aceptan as enmendas ou escoitar o resto dos voceiros, por agora nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Antes de estudiar esas enmendas, vamos a facer unha rolda de intervencións e despois responderá a ponente da moción aceptalas ou non. Entonces, ahora ten pedido a palabra o voceiro do BNG, o señor Outeiro, cedo a palabra. Sí. Ben, desde... Sí, escoitaseme. Sí, perfectamente. Ben, desde o BNG estamos moi de acordo na filosofía da moción. A verdade é que non sei se o mellor sería entrar nunha subasta do 100%, o 99%, o 90%. Nos parece-nos ben o tema a proposición inicial do 100%, pero se sería motivo de que se aprobara ou non por baixar ese porcentaxe do 100 para menos, para que houbera algún tipo de pago simbólico, pois tampouco non sería impedimento para que nos apoyáramos a moción. Ben é certo que cada día que pasa ou cada Consello de Ministros que pasa van cambiando as circunstancias e van cambiando os aforos e as distancias e moitas medidas según se vaya pasando de fase e según vayan considerando os técnicos sanitarios, supoño, e as autoridades. Sí que me gustaría incidir moito no tema de costas e no tema de portos, de que ten que haber unha armonización tanto na estética das terrazas e na disposición das mesmas, pero tamén ten que haber unha armonización co custe, coas tasas que se pagan das tres administracións. Non é de recibo de que alguén pois que se este pagando tasas distintas a metros de distancia entre terrazas porque unha está en dominio de costas ou de portos ou do Concello. Debería haber unha armonización en todo e sobre todo nas tasas. E se vai adiante esta moción e se aproba unha rebaixa en esas tasas, pois que esa armonización pois tamén repercuta nas terrazas en dominio de costas e de portos para que sexa a mesma tasa para todas as terrazas. Entón, esperando que tipo de emendas agora no debate se aproban ou non se aproban ou como quedaría a cousa, pois nós, en principio, estamos a favor desta moción e nos parece eso fundamental, tanto o tema da armonización como o de que haxa unha bonificación o de xa todo o ano ou non todo o ano, polo menos todo o período onde este influída a actividade por culpa da pandemia. Vale, esa é a nosa postura. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois, trasladarlles un pouco tamén a visión do goberno. Eu quero que aí vou sempre matizar algunhas cousas. Primer punto, se nos di que levamos 60 días, 80, que o Concello non se pronuncia en unha soa medida e concretamente fala da taxa das terrazas. Certo, porque o goberno queremos analizar moi ben as situacións e os escenarios onde temos que tomar as decisións, porque se pode analizar as decisións fiscais desde o punto de vista do suxeito pasivo, neste caso das terrazas, pero tamén hai que ver como vai influir eso nos ingresos que están previstos no orzamento do Concello de Agrove. Así pois, por que digo sempre
que unha das cuestións que aquí están trasladando, eso xa desde o primer momento que puderon abrir as terrazas xa se foi acordado e anunciado e xa se está facendo, é a ampliación dos metros cadrados. E aí hai que precisar, como acaba de dicir o voceiro de Esquerda Unida, por unha cuestión importante. Primeiro, desde que se publica unha normativa no BOE hasta que despois a CECOC, que é o Comité entre a FEGAN e a Xunta, que se xuntan, que se reúnen. As instruccións que vamos recibindo, moitas das veces, teño que dicirlles que queda a decisión municipal, local, como se aplican determinadas medidas. E, de feito, xa levamos varias reunións coa xefa de policía local para intentar aclarar e interpretar o máis axeitadamente posible como é o que se está publicando no BOE, concretamente no tema, por exemplo, das terrazas, pero nos ocorre en outros ámbitos. Vale, o tema da ampliación. Certo é que hai un punto no artigo donde se fala das terrazas, que ahora non me lembro cal é, o punto número 1 que di que se autorizará o 50% do aforo nas terrazas que se tiña concedido na licencia 2019. Ben, o aforo nos bares e restaurantes vamos a entender que son as mesas. Por lo tanto, se eu tiña unha terraza 10 mesas, podo montar 5, 50%. Pero, ademais, teño que cumprir outro requisito, que é sí ou sí estar a 2 metros de distancia entre cada mesa. E iso estámoslo cumplindo. Pero hai outro punto que pon e recolle que, ademais, o Concello poderá autorizar a ampliación dos metros sempre cando teña as autorizacións pertinentes. Foi por eso que anunciamos que bares e restaurantes que queran abrir en esta fase e que teñan a capacidade de ter máis metros, nos vamos a permitir. E, lóxicamente, eses metros lle daría un total de mesas e ese total de mesas que poden abrir é o 50%. Que é o que está ocurrindo? Bueno, o que está ocurrindo é que, sinceramente, a primeira semana de aplicación desta normativa en fase 1, aquí no Grove, primeiro, moi poucos locales abriron, certo? Pero, segundo, os poucos locales que abriron, a maioría, estamos vendo, a maioría, que non están cumplindo a boa vontade e a disponibilidade de, oye, pode abrir o 50%, a sala ao principio non podías abrirla, agora podes abrir o 40%, por certo, a partir de hoxe xa poden abrir o 50% da sala, o 50%, por lo tanto, a semana pasada a hora incrementouse un 10% e a partir do luns, 75% da terraza, as barras con 2 metros de distancia e o 50% da sala. É dicir, vamos pouco a pouco avanzando a unha normalidade. Cada vez eu estou convencido, e isto xa é unha opinión personal, que vai ser menos nova e máis normal, máis do que tiñamos. Estou convencido, visto o que está ocurrindo. Entonces, tuvemos unha xuntanza coa xefa de policía local este venres, por qué? Porque sabíamos, e así nos lo comunicaron moitos locales, este fin de semana e de cara a esta semana que entra, hoxe mesmo, abren moitos locales e de cara ao fin de semana que ven, abrirán máis do 80% dos locales. De feito, no mes de xuño, 15 de xuño, máis menos, entre o 15 e 20 de xuño, nos consideramos que o 95% de bares e restaurantes do Grove estarán abertos. Que pasa? Lóxicamente, a vontade de autorizar, ampliar eses metros para poñer o 50% do que che permitan eses metros, ten unha prioridade, que o primeiro de todos son os peóns. É dicir, as distancia física que hai que marcar, as terrazas non poden estar por enriba de todo. A economía non vai poder estar enriba de todo. Lóxicamente, nós temos que velar ahora de que en determinadas rúas primeiro prevalece a distancia física dos viandantes, dos peóns. A partir de aí xa veremos que pasa coas terrazas. Por eso, o concelleiro de Seguridade, Santi Meis, máis eu, tuvemos unha reunión coa xefa de policía para aclarar moi ben estas cuestións de cara a estes días que veñen agora, porque cada vez van a abrir máis bares. Por lo tanto, a ampliación dos metros cuadrados non é unha cuestión que todos podan facer porque sí, non. Vai estar condicionado. Quero falar, por exemplo, da platería, donde o ano pasado se permitía, establecemos ese pasillo de 2,50 metros que está marcado no chan,
pero que ahora ese pasillo xa non vale, por qué? Porque hai que marcar unha distancia de 2 metros cando vou andando, a non ser que todo o mundo leve máscara. Entonces, lógicamente, os empresarios van ter que entender claramente que posiblemente non podan abrir o total máis metros de terraza se non permiten claramente o paso dos viandantes. Ou algún outro exemplo que ten aberto algunha terraza en estes últimos días e que xa se foi a advertir que non podía cumprir porque ocupa incluso a beirarrúa e non deixa o tránsito dos viandantes. Por lo tanto, o tema da ampliación nos estamos aplicando. Que pasa? Que os poucos locales que abriron estamos vendo que non sempre necesitamos un control xa riguroso porque senón isto se nos pode ir da xestión e do control. E iso tampouco pode ser. A partir de aí, por que seguimos estudando? Porque eu quero lembrarlles a todos os presentes, que no Grove a taxa de terrazas só se cobra 3 meses. 3 meses. Xullo, agosto e setembro. Por lo tanto, todas as terrazas que están abrindo agora, todos os días, ninguén está pagando nada. Isto xa ven de moi atrás, que de feito é unha modificación que estamos xa estudando de cara á normativa xeral de ordenancias e a normativa fiscal, a ordenanza fiscal e a propia de terrazas xa tiñamos case preparada antes da pandemia e queremos recuperar outra vez. Por que? Porque no Grove temos esa característica, por lo tanto, a día de hoxe ninguén se pode queixar porque ninguén lle está cobrando a terraza. Ninguén. Porque no Grove non se paga. Só se paga 3 meses. E aí, nós podíamos apoiar un pouco o que acaba de dicir o de Esquerda Unida. En xullo, agosto, setembro, podíamos ver como está esta normalidade, que eu estou convencido que a partir do mes de xullo ten que estar prácticamente no 100%. Pero nos gustaría precisar moito esa cuestión, porque, claro, outro día salía na prensa a satisfacción da hostelería do Grove pola exención das taxas portuarias. E de repente lees a noticia de que Portos deixa de cobrar os recibos entre o 14 de marzo e 11 de maio. Curiosamente, cando todas as terrazas de Portos estuveran pechadas e sin actividade. Só non faltaría, claro. Pero, en cambio, por resto, o propio Portos, e aquí teño o recorte, que creo que se vai poder ver o titular aí, ainda que se leo ao revés, pero bueno, Faro de Vigo e Arousa, 27 de maio de 2020. Pero Portos, nesta propia noticia, a presidenta de Portos anuncia como gran medida que para o resto dos meses estudiarán os casos de xeito individualizado, é dicir, se abren ou non abren. Pero se abren o 100% da taxa, o 100%. De costas non temos noticias, pero lógicamente tamén esperamos, certo é que a gran maioría das terrazas de costas a día de hoxe non están funcionando. Por lo tanto, aí hai o feito impoñible que non se está dando, que é non ter terraza, non? Así pois, e rematando esta primeira intervención pola nosa parte, nós xa estamos estudiando isto, de feito estamos valorando claramente bonificar o 100% das terrazas, non temos decidido, porque ademais se está dando outra curiosidade, que isto tamén é xogo da picaresca. Hai algún local que vimos estes días que puxo a terraza, a policía local tuvo que ir ali para dicirlle que non pode poner terraza porque ano pasado, aínda que a tiña solicitado a terraza, renunciou a ela, porque lle parecía moito a taxa que tiña que pagar. Pero este ano, como se anuncia que non se pagan taxas, vou eu e a poño. E iso me parece que tampouco é correcto. É dicir, o ano pasado non tiña terraza porque tiña que pagala. E isto, como se anuncia que non se vai pagar nada, pois poñemos terraza. Home, tampouco me parece iso moi xusto e moi equitativo en termos fiscais e en termos das outras terrazas. En definitiva, vamos a valorar as emendas propostas por Esquerda Unida como as traslada o Partido Popular. En calquer caso, decirlles que como nós sí que estamos estudando isto, e a bonificación sempre estaría por riba do 75%, entre o 75% e o 100%, se se aproba o 100% tampouco nos causa un problema, pero o que estamos analizando é como nos vai afectar eso aos ingresos que temos previstos, porque a taxa de terrazas realmente ten ingresos anuales entre 40, 50.000 euros, estou falando de memoria, perto ao mellor dos 60.000, que serán 60.000 euros que temos que reducir nos gastos. E iso para nós tamén nos xenera
un problema importante. Por lo tanto, teñamos todos presentes que a taxa de terrazas non se está cobrando, non se vai cobrar o primeiro recibo hasta xullo, solamente se cobrará xullo, agosto e setembro, e xa veremos canto se cobra, porque o que se acorde hoxe aquí, tamén, e a parte que decida o goberno. Pero, en ese sentido, é unha cuestión que seguramente nós xa tiñamos tamén valorada, porque queríamos ver como vai evolucionando isto, porque as decisións de hoxe nada que teñen que ver coa semana pasada, estamos convencidos que nada van a ter que ver coa semana que ven. Porque, lóxicamente, se eu non podo abrir o 100% da sala, pois poderei ter esa bonificación para compensar o traballo da terraza. Pero se xa me permiten abrir o 100% da terraza, me permiten abrir un 100% da sala e hasta xullo non teño que pagar o recibo, home, pois ao mellor as dificultades económicas non son tantas, non? A realidade hai que analizarla con moita objetividade e con moito criterio. En definitiva, decir eso, que vamos a ver o que se traslada ahora respecto ás emendas, non estamos en contra da moción actual, o que nós si pedimos é eso, estudiala ben, porque hasta o día de hoxe, e iso é certo, nadie está cobrando taxa de terrazas. Por lo tanto, ahora mismo non é aplicable, por moito que se aprobe, esta bonificación será no momento que se apliquen os recibos. E solamente son 3 meses de 12. Podes abrir os 12 meses do ano e no Grove só pagas 3 meses. Iso é unha cuestión que todos, e creo que incluso os que nos poden estar escoitando, teñen que ter en conta. É dicir, no Grove non se pagan 12 meses de taxa, paganse 3 meses. E os 3 meses de xullo, agosto e setembro, meses que non sabemos o que vai a pasar. Isto non quere dicir que nos opoñamos, que nos ahora mesmo nos opoñamos a esta moción, pero queríamos facer esas aclaracións porque nos parecen pertinentes. Ben, cedo a palabra, bueno, ten xa a palabra a voceira do Partido Popular para continuar coa defensa da moción. Sí, hola. Sí. Bueno, pois vamos a ver, vou a comezar, si cabe, polo tema das emendas propostas por Esquerda Unida. Miren, eu entrar en regateo de 75, 90, 100%, me parece que non é procedente e se vamos a facer algo polos nosos hostaleiros, entendo que deberíamos optar polo máximo posible que se poida reducir. O sea, non vexo motivo polo cal, si é un 100%, vostedes se poidan opoñer a esta moción, porque, dende logo, non nos parecía lóxico, porque xa bastante están pasando os hostaleiros, aínda tendo que pagar solamente, como dice o señor alcalde, 3 meses, ou no caso dos do Concello, xa bastante están pasando como para encima entrar en regateos deste tipo. Polo tanto, dende o Partido Popular, o punto número 1, propoñemos que se manteña ao 100% e non estar en baile de cifras que non nos parece procedente. Con respecto ao punto número 2, a proposta que decían, integrando o texto de número de mesas permitidas, bueno, eu penso que xa está implícito no texto, cando decimos que para garantir a colocación dun maior número de mesas tendo en conta a distancia requerida segundo as normas dispostas. Está implícito o que vostedes están dicindo. Polo tanto, home, si lles quere que o cambiemos de sitio, pero a min realmente o significado da frase me parece o mesmo, non? E despois lle explico por que dicen vostedes que hai unha diferencia entre o punto número 1 e o 3 e o 4. Pois miren, máis que nada polo que a nos explicaron. En estes momentos o que son as taxas de terrazas de Costas de Galicia e de Costas de Estado regulanse mediante unha lei e, polo tanto, non é tan fácil como no caso do Concello, que se regula mediante unha ordenanza municipal. E, polo tanto, está establecido, seguramente entraremos en temas do informe técnico na seguinte moción que presentamos, polo que temos entendido, a lei establece o que establece uns mínimos máximos aos que se pode chegar. Polo tanto, non se permite a exención total das taxas, polo que nos explicaron. Por iso se plantexa desta forma, cousa que non ocorre neste caso na ordenanza municipal, que si teñen a potestade, neste caso, de si queren deixala o 100% de bonificación, se poida facer sempre a criterio do Concello.
Por ese motivo, enténdannos que non podemos aceptar tampouco a emenda 3 e 4, porque estaríamos indo en contra do disposto na normativa. E, polo tanto, en principio, manteríamos tal cal está a moción que presentamos. Despois, con respecto o tema de que inciden, bueno, de que hai que cumplir a lei, que hai que ceñirse ás normas e tal. Eu, a verdade, desde que empezou o estado de alarma e cada vez que me sento a ler un BOE, pois vou de sorpresa en sorpresa e voume decatando de que moitas das normas que se impoñen pois carecen moitas veces do sentido común. E a verdade é que cando falas con un hostaleiro e che plantexa, pero vamos a ver, me reducen o aforo, pero si que pasa, o sea, se eu manteño os 2 metros de distancia, por que razón non se pode poñer as mesas máximas que poidan entrar nese espazo? Cousa que, lóxicamente, utilizando o sentido común, pois non ten explicación moi lóxica neste caso, lonxe do que dispón a normativa, porque tanto puideron poñer o 50 como o 75 como 20. É dicir, non considero, bueno, que ese sexa un motivo polo cal se vai a incrementar o risco de contraer o coronavirus. Si, lóxicamente, hai que manter as distancias de seguridade, en realidade, aplicando o sentido común, pois non debería pasar nada, non? O caso da platería, lóxicamente, é bastante, bueno, é moi limitado porque os espazos son os que son e, obviamente, non se pode ampliar de tal xeito a terraza como para que se impida o paso dos viandantes, pero hai outras zonas, como poida ser os locais que están ao lado do paseo marítimo ou outros locais que están, digamos, non no centro, que teñen a capacidade máis limitada, nos que, sin embargo, non se lle está permitindo facer este tipo de cuestións. E apelando á lóxica e ao sentido común, claro, ao mellor vostedes, a gran maioría non son hostaleiros e o ven pois como algo que hai que cumplir a norma, pero que nesta norma radica a diferencia de facer un negocio rendible ou non facelo. E moitos dos que se teñen que enfrentar a esta norma pois van a ver perigar os seus negocios e, ao mellor, moitos deles quedan no camiño por normas como estas, carentes de sentido común, ao meu entender, non? E, claro, con respecto ás actuacións que se levan a cabo aquí dentro do Concello, e efectivamente se está vendo moi presente a Policía Local últimamente polo pobo, eu tamén tería que comentar certas denuncias por parte dos hostaleiros que, lóxicamente, cando un se ponga a falar con eles, pois, ao final lle tes que acabar dando a razón porque non teñen razón de ser certas cousas que están ocorrendo aquí no pobo. E vou a poñer exemplos. O caso que vostede decía, señor alcalde, de aquel que non montou a terraza o ano pasado, pois polos motivos que fosen, e que este ano queira montar a terraza, pois mire, me vai a perdoar. Cal é o problema? Cal é o problema se o ano pasado non montou terraza e este ano montou? Cal é o problema de non deixarlle montar a terraza? É dicir, se acollemos e dicir, non, se siente, como vostede non montou terraza o ano pasado, xa non monta terraza este ano. E hai que ter un pouquiño máis de sensibilidade con este tema, sobre todo porque o mellor o deixarlle montar a terraza, pois polo menos contribúe a non ter tanta asfixia como poida ter en circunstancias de se non se lle permite montala. E falo tamén de outro exemplo de aquel que aínda tendo espacio suficiente para ampliar a súa terraza, como ben decía antes, non se lle permite facelo, aínda mantendo as distancias pertinentes, de tal forma que poida compensar a reducción do aforo que se viu sometido ao seu local.
E aquí hai que decir que depende quen sexa, hai casos nos que, según a quen se lles permite, hai outros casos nos que poñemos todas as trabas do mundo, e ata si fai falta, pois poñemos a policía local na súa porta todos os días. E tampouco me parece xusto. Isto ten que ser igual para todos, e hai certas ocasións nas que non se está respetando ese criterio. Falo tamén de aquel, por exemplo, que se lle dixo que tiña que gastar cartos en informes técnicos que lle certificasen o aforo do local, porque levaba moitos anos aberto co local e daquela, cando se realizou a apertura, non se estilaba isto dos aforos. Claro, cal é o teu aforo? Eu que sei. Pois nada, tócache ir a un técnico e que che o certifique e tal. Bueno, xa estamos incurrindo en novos gastos que, aínda que poidan ser necesarios, tamén hai que ter en conta estos gastos extras aos que estamos levando a todos esos hostaleiros que están pasando por este tema. Despois aquí hai un baile que non o temos claro. Hai algúns aos que lle falan de aforo de mesas, logo resulta que outros se refire ao aforo das persoas. Me van a perdoar, a xente anda perdida pero por completo. E despois hai outros aos que lle din que a distancia de seguridade son 2 metros entre respaldo e respaldo, cando en realidade o BOE establece que é entre mesa e mesa, e así o deixaron claro na contestación ás dúbidas que se plantexaron a través do Ministerio, pero aquí non, aquí síguese confundindo e non se ten nada claro. Entón, quen se presupón que debe estar alerta e debe estar ao día na normativa, pois é que está confundindo a toda esta xente. Tamén hai exemplos de, bueno, hai xente a que primeiro se lle di unha cousa, e vou a poñer exemplos, ven o concelleiro de seguridade e lle dice unha cousa, logo ven o concelleiro de limpeza e mantemento de espacios públicos e lle dice outra, logo ven vostede, señor alcalde, e lle dice outra, logo ven a policía local e lle dice outra. E xa ten un mareo e un popurri de información que xa non sabe a quen atender. A verdade é que como se parece este goberno local o que está pasando no goberno central, é que son calcados, e iso que son todos do mesmo partido, pero nin entre vostedes se poñen de acordo. Entón, vanme perdoar, pero aclárense, porque xa a xente está pasando bastante mal como para que encima estén cambiando a información cada 2 por 3. E a verdade é que moitos deles se sinten como que están como no medio dunha caza de bruxas, e penso que non ten que ser esa a situación a que debemos enfrontar a todos os hostaleiros, porque xa bastante mal o están pasando, especialmente os restaurantes e as terrazas, e en vez de recibir axuda, pois teñen todos a sensación de que os están afogando aínda máis ca do que xa están. Resulta que teñen que colgar agora un plano na porta de como estaba a situación do local antes da crise. Aí tamén depende, é dicir, hai xente que me di que o plano que teñen que colocar é como estaba anteriormente e outros dicen que o plano que teñen que colocar é como vai a quedar o local. Entón, tampouco temos claro o criterio que se está establecendo. E tamén a ver onde dice, a ver en que parte da normativa, o mellor eu mo perdín, pode ser, pero a ver onde dice que este procedimento hai que leválo a cabo, porque eu polo menos no BOE non o vin por ninguna parte. E non pode ser que estemos toreando, vanme permitir, a xente agora con unha cousa, mañán con outra, pasado con outra. A xente anda totalmente perdida, e non se pode xogar coa psicoloxía da xente, e sempre están coa mesma historia. A verdad que me van a permitir, pero é que eu cada vez que escoito certas intervencións en plan que vos veredes se hai un rebrote temos que volver todos ao confinamento. Eu penso que aquí ninguén está con esas intencións de ninguén acude á picaresca, como vostede dice, señor alcalde, para xerar un rebrote no pobo. Ninguén quere iso. E penso que con ese tipo de afirmacións pois os facemos sentir aínda máis mal cada o que xa se están sentindo. E claro, me van a perdoar, pero como a min, moitos dos hostaleiros non entenden as normas impostas. Esperan de nós un xesto que a día de hoxe non se tivo aínda. E
esperemos que de un xeito pois se materialice e que deixemos de dar, porque non pode ser que eu xa sei que o teñen que pensar, eu teñen que repensar e madurar e remadurar, pero xa vai sendo hora de que a estas alturas que nos vamos a meter no Bran, pois saiba a xente si lle van a exonerar a taxa ou non lle van a exonerar, si se vai a permitir e en que medida se vai a permitir a ampliación dos espazos ou non. Nada máis polo momento. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Otero, ten a palabra. Sí. Perdón. Aí. No. Un momento. Ahora me quedaba aquí bloqueado, non sei por qué. Ahora, vale. Ahora, vale. Nada, Okay. devino bloquear eu, perdón. Vale, Ben, vale. nada, simplemente, bueno, no tema da petición do 100 ou 90, como dixen, era simplemente para demostrar que se vai aplicar o que o Concello ten que aplicar a ordenanza. Se se aplica o 100 e se garante que vai haber unha aplicación da ordenanza no tal, daríanos igual, non? Agora, no do punto 2, creo que que está claro tal, no seu punto pon para garantir a colocación dun maior número de mesas tendo en conta a distancia requerida segundo as normas dispostas do Goberno Central. O Goberno Central xa di que non se pode ampliar mesas, que reducilas, entón non se poden poñer máis mesas, pódense poñer o 75% do que se tiña. Entón, é contraproducente esa norma. Aí está pedindo que o Concello Grove permita poñer máis mesas, saltándonos unha norma do BOE, que resulta que non quere que se salte, que se plasme nunha moción que asalte a Xunta de Galicia nin a Costas do Estado. Non entendemos. Parecenos contraproducente que diga que as normas creo que dixo, do norma do BOE, que eran un pouco en contra dos hosteleros, ou que parecía que non permitía aos hosteleros facer o seu traballo, cando realmente están feitas para a saúde, para que non haiga un rebrote, non haiga problemas de saúde e, por conseguinte, económicas. E a ordenanza municipal é para garantir a convivencia entre veciños e hostaleiros, que hasta agora sempre hubo problemas, entón non creo que pase nada por aplicar a ordenanza e permitir ese tipo de o sea, que non se amplíen as mesas, senón que se cumpla o que di o BOE. E que se pida a Costas e a Portos de Galicia o 100% da taxa, se vamos a pedirlo polo Concello de Grove. O señor alcalde acaba de dicilo, despois económicamente van a ver se poden facelo ou non. Costas terá que facer tamén o que se lle permita, pero nós vamos a pedirlle que fagan o mesmo que lle pedimos ao Concello do Grove. Porque estamos pedindo sempre que apliquen a ordenanza municipal, que non están facendo, pois neste caso teríamos que pedir que aplicaran tamén a taxa máxima, que é o que vamos a pedir, non? Neste caso, non vamos a votar a favor, pois vamos a absternos, base ao que estamos indicando. Estamos de acordo que dábanos igual o 100%, pero nos outros puntos consideramos que as nosas emendas deberían ser aceptadas. Por eso vamos a facer un voto de abstención. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señor Outeiro, pide a palabra? Non. ¿Dónde está? Sí. ¿Quiere falar ao señor secretario? Sí. Voy a dar antes que o señor Outeiro a palabra ao señor secretario que está pedindo, imagínome que será algún tipo de aclaración. Sí, señor secretario. Simplemente un apuntamento xurídico, non sei se quere intervir primeiro o voceiro do Bloque Nacionalista. Simplemente, antes da votación, apuntar que, respecto do primeiro punto, se trataría dunha modificación dunha ordenanza fiscal que requeriría informes preceptivos da Secretaría de Intervención. Entón, entendemos que o acordo que se tome é de iniciar o procedimento para tramitar esta modificación e que despois, para cumprir cos trámites preceptivos, habería que volver a traer, nese caso, a modificación de ordenanza con todos os informes ao pleno. Simplemente ese apuntamento. Moi ben, moitas gracias. Señor Outeiro, ten a palabra. Sí, a verdade é que nós votamos moito en falta que se pronunciara pois a señora interventora para tamén ter pois máis datos técnicos sobre isto, pero me parece ben a precisión que fai o secretario, polo tanto,
como o que se aprobe nas mocións nunca pode ir en contra da legalidade vixente, sí que se pode aprobar a moción como inicio dese procedimento para ver como pode encaixar tanto orzamentariamente como legalmente para facer pois ese tipo de xesto ou ese tipo de bonificación ou ese apoio á hostelería, tendo en conta que xa perderon a Semana Santa, tendo en conta de que pois hai unha incertidumbre moi grande en todo o sector. A nos comunica moita xente que están abrindo, pero con un temor moi grande a que ao mellor non, este tempo que abran non lle vai a dar ni para cubrir custes, e entón estaría ben pois darlle ese brindis, esa promesa de apoio que tanto a intervención como a secretaría despois debullarán máis polo miúdo para facer ese encaixe que ao mellor vai ser mínimo. Eu, atendendo a mellor aos asentos técnicos, ao mellor pode que sexa pois moi encorsetada todo o tema este destas bonificacións, pero sempre é un xesto, sempre é un apoio, sempre é pois unha forma de ver que o Concello se implica e, se ben é certo, aquí se falaron de que todo o custe das terrazas que cobra o Concello por ronda os 60.000 euros, pois teño que dicir que sería moito máis terrible que moitos locais pecharan e se perdera o 100% do ingreso por peche do negocio, non? E non facer algún tipo de bonificación, algún tipo de apoio para que eses negocios, inda que sexa cunha patacoxa, inda que sea a trancas e barrancas, pero poidan subsistir e poidan pois avanzar un ano máis e o ano seguinte pois volvan a tributar e volvan a pagar impostos porque están vivos, non? Entón, me parece que non sería impedimento aprobar a ordenanza tal como a presentan, sabendo que despois, tanto intervención ou secretaría, pois lle farán as limaduras pertinentes. Esa é a nosa postura. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Tamén iba a facer esa precisión, de feito, o noso voto, que seguramente vai ser favorable a esta moción, é dicirlles que o que acaba de precisar o secretario, falaba a voceira do Partido Popular, que Portos, Costas din que isto está regulado por unha lei e hai que modificar unha lei. Home, nós temos que modificar unha ordenanza fiscal sí ou sí e traela a pleno. E para iso requere un estudio económico-financeiro, e, polo tanto, xa veremos. Por iso decíamos, eu xa entendo que estar, non é o mesmo estar con a responsabilidade de se ver a situación desde dentro, con todos os técnicos que nos están sempre informando e advertindo das consecuencias que traen as decisións políticas, que non. Acabo de precisar o dato. Ano pasado tiñamos unha execución de ingresos de 41.670 euros polas terrazas. 41.670. É unha cuestión que económicamente pode abordar o Concello de Grove? Entendo que sí, pero insisto, nós condicionaremos o noso sí, que vai a ser sí, a esa cuestión. Pero sí necesito precisar unha serie de cuestións que eu, a verdad, o dramatismo da señora Castro cada vez o entendo menos, pero é vostede moi dramática e usa términos como caza de bruxas. Me gustaría que me especificara a quen estamos perseguindo, porque según vostede dou a entender que o concelleiro de Seguridade, o de limpeza, a xefa de policía é o mismo, que parece que estamos aquí a perseguir os locales. Non, hemos falado todos con moitos locales porque necesitábamos precisar. Hubo un local co que falábamos, sei que o concelleiro de Seguridade, a xefa de policía, o concelleiro Outeda, e eu mismo falamos con el, porque nos trasladou unha petición fai semanas e esa petición veíamos que non era o que realmente nos había dito cando vimos na realidade a terraza. Foi precisar, se ti me dices que vas a montar 2 mesas, non me montes 5. Me está falando vostede que estamos poñendo problemas na xestión desta cuestión. Home, mire que problema estamos facendo, que estamos autorizando de palabra. De palabra. Hasta día de hoxe,
porque sabemos que o trámite e o procedimento de todas estas cuestións son complexas e non son rápidas, ademais, pola escasez de personal que temos, estamos sendo benevolentes na cuestión. Por lo tanto, non podo compartir o que acaba de expoñer. Primer punto. Segundo punto. Aquí todos, que vexo, falamos con moitos hosteleiros. Non sei cantos hosteleiros haberá no Grove, eu lles podo garantizarlle que en esta semana se he falado con moitos. Moitos deles me veñen pedido directamente a dicir, oi, mira, teño a posibilidade de ampliar metros, podo meter mesas ao 50%. Veña, adiante. Tes autorización? Vale, adiante. Curiosamente, de todos os que me teñen vido a solicitar eso, ni un deles me dixo, oye, mira, por certo, bonifícame o 100% da terraza, Ni un. Aquí o que vexo que a xente ten ganas de traballar e quere poñer terraza. E se podo poñer con máis metros terraza por polo menos cumplir o número de mesas que me poda ser bo para o meu negocio, o fan. Pero que me pidan, deume en grobes, falando en conxunto. Pero curiosamente, lle podo dicir que teño falado solamente de terrazas, con 10, e ningún me pediu eso. Solamente de terrazas. Teño falado con moitos máis de moitas máis cousas. Por certo, non vexo esa imaxe tan catastrofista como acaba de lanzar a voceira do Partido Popular, e máis, a medida que transcurren os días, vexo máis optimismo. Vexo máis optimismo. E, curiosamente, este fin de semana salían na Voz de Galicia declaracións dos hosteleiros onde falaban que as previsións de agosto se empezan a semellar moito a agosto a outros agostos, vamos a calificalos de normales, entre comillas. A segunda quincena de xullo empeza a recuperar e se pode asimilar a esas reservas, e posiblemente o mes de xunio e a primeira quincena de xullo está un pouco máis dubitativo. Por certo, a altura de hoxe, 1 de xunio, como todos os anos. Todos os anos na previsión da hostelería do Grove, xunio, a ver que pasa, primeira quincena de xullo, e todos sabemos, creo que todos podemos coincidir que sempre se di, no Grove realmente o verán empeza coa festa do Carme. Remata 31 de agosto, setembro baixa un pouco e repunta coa festa do Marisco. E iso é un pouco, digamos, o escenario onde se move a línea, onde se move o turismo e principalmente a hostelería, a restauración en ese tema. E, por certo, eu, que non comparto o que publica o BOE, a min, se o BOE di que 50% e 2 metros de distancia, 50% e 2 metros de distancia. Porque, sí, señora Castro, volvo a dicilo aquí públicamente e en alto, como hai xa outro rebote en Pontevedra ou no Grove, nin turismo bo, nin malo, nin precario. Temos turismo cero. Iso é a responsabilidade de todos, dos hosteleiros e dos nosos políticos. Como hai xa un rebrote, olvídense vostede das expectativas que ahora empezan a subir, esa curva que xa ten un punto de inflexión e vai para arriba, espérese vostede, porque cero. E claro que hai que decilo. Como que non hai que decilo? É que non hai que mentirlle a xente, hai que decir claramente, señores, sexamos todos responsables, porque senón, como veña outro rebrote, e volverei a dicilo 1001 veces, turismo cero no Grove, cero. E iso sí que é duro de decir, pero hai que decilo. Hai que decilo. E, por certo, eu falo da realidade. E non quero andar a xogar, e moito menos mentirme xogando ao solitario. Que moitas veces o que facemos moitos políticos. A realidade é que nestes primeiros 10 días de terrazas no Grove, moitos locales non cumpliron. E solamente estaban abertos o 10%. E, de feito, houve un día que lle poño un local que foi a policía informarlle de que as mesas que tiña postas non cumplían a normativa rexida polo BOE nesta fase 1, ahora xa estamos na 2, e non estaba cumplindo. Despois de moito discutir, retirou as mesas. Foixe a policía e 10 minutos despois volveu a poñer as mesas. Sinto moito, ese estelero non é que se lle bonifica o 100% da terraza, é que hai que poñer unha sanción que supera os 3.000 euros. E, polo tanto, nin ganas de volver a abrir a terraza pode ter. Porque hai que ser estritos, sempre. Porque a normativa hai que impoñela, claro que sí. Non sexamos inocentes, señora Castro. A normativa, cando se aproba, hai que aplicala. Claro que sí, eso é a lei.
aceptamos todos, apróbase, e cando entra en vigor, que pasa? Nos saltamos la lei según sople el viento. Eso non é que en ningún lugar democrático. Por lo tanto, por aí sí que non. Entonces, primer punto, a mí ninguén me pideu a rebaixa. 2 hosteleiros, 2 restaurantes que teñen abertas terrazas, dígolle que falín con moitos, ninguén me comentou nada. Están pedindo abrir, están desexando volver á normalidade. Punto 1. Punto 2. No, nin os concelleiros a que fixo referencia, nin a xefa de policía, nin o alcalde está persiguindo aquí a ninguén. Ninguén vexa fantasmas onde non hai, que vexo que vostede ve moitos. No, iso é mentira, señora Castro. Outra cousa é que falemos e informemos. Por certo, ata este sábado pasado, a Guardia Civil sempre e a Policía Local non dependían da autoridade da alcaldía. Por tanto, ten a libertad total e absoluta de aplicar a norma do estado de alarma, porque dependen directamente da subdelegación do goberno. Así o estipulaba o decreto. E agora publicouse creo que foi o venres, ou hai unha instrucción da subdelegación do goberno aquí en Galicia, donde desde este sábado a policía volve a estar baixo a autoridade do alcalde, cousa que non fixo, ou polo menos eso foi a instrucción que a mí me pasaron. Por lo tanto, non me veña aquí a falar de persecucións, porque eso sí que non lle admito. Non. E en outro caso, que ten que aplicar a normativa, Guardia Civil e Policía Local. Eso está clarísimo. E como había bastante confusión, dígolle e repítolle, insístolle, o venres tivemos xuntanza ao concelleiro de Seguridade e a xefa de Policía para aclarar o tema do aforo. Porque é certo que a propia Policía se estaba facendo o que nós pensamos un lío, e para nós está clarísimo. O aforo son as mesas que ti tiñas. Claro que tens que poñer o plano do ano pasado. O ano pasado tens que dicir cantas mesas tiñas no teu comedor. 10. Os señores, ahora mesmo podes abrir 5. Desde hoxe. Desde hoxe 5, antes eran 4. O 50%. Claro que hai que pedirlo, porque o único obxectivo que tiña ese cartel, claramente era informativo. De que pasara a Policía Local por aí, ou eu como cliente, ou calquera de vostedes como clientes, sepan o aforo que hai dentro e o aforo que hai nas terrazas. Informativo. E iso da petición das prescripcións técnicas foi unha cousa que desbotamos o venres, porque iso non o trasladou a xefa da Policía Local. E o concelleiro, mas eu lle dixemos que non. É imposible solicitar moito menos costes técnicos de facer un plano para despois presentalo aquí e tramitalo, porque, sabendo como funciona isto, seguramente, cando autoricemos esa terraza con todos eses requisitos, pasou o estado de alarma, pasou o verán, e posiblemente xa nin interese. Por iso lle estaba falando antes de que estamos agilizando ao máximo a cuestión da normativa. Iso está aclarado, para min está clarísimo a aplicación, e agora que teño autoridade coa policía, o teño clarísimo. Número de mesas do ano pasado, ti me tes que dar ese dato. O que pasa? Que un restaurante, un bar non sabía as mesas que tiña o ano pasado. Cantas mesas tiñas? 50%. É a mitad. Así de claro. E iso que podes poñer? Eu penso que complicación ninguna, non? E despois, se remato xa. Non me parece lógico, non? Que ti pidas unha terraza o ano pasado e como tens que pagar tasa, digas que non, e este ano nin as solicites no mes de xaneiro, cando tienes que solicitar, e ahora me veñas dicindo, como estás escoitando que seguramente hai unha bonificación do 100%, vou e monto a terraza. Pois non me parece lógico. Eso non é cumplir a normativa. Eso non é cumplir o que hai que cumplir. E, lóxicamente, aquí hai outros locales que cumplen e con eles sí que temos que ser benevolentes e facilitarlles a situación que están vivindo. Pero es que nunca cumplen. Ahora cumplen porque me favorece. Eso tampouco. Eu, polo menos, desde logo, creo que por aí non podemos tirar. Por lo tanto, relaxación, menos dramatismo. Vamos a ser todos optimistas. Aquí non hai ninguna caza de bruxas e por aí non vamos a entrar porque non é verdade o que lle está dicindo. En todo caso, esta modificación e bonificación da terraza quedará supeditada a un informe económico financeiro que terá que facer intervención e tesorería e que teremos que traer ao pleno outra vez. Por lo tanto, como digo, esta aprobación queda condicionada. E remato, espero que costas do Estado, en portos, porque costas, por certo, só cobra cando a poñen, e o coste é moito menor que portos, é menor incluso, creo lembrar, o que cobra o Concello, pero que o de portos é todos os meses do ano, e
e cobra 3 veces máis, o coste é 3 veces máis caro do que cobra o Concello do Grove. 12 meses, 3 veces máis, o Grove cobra 3 meses. Portos creo que sí que tiña que por fin dar un paso ao frente e pensar realmente que isto, porque como dicía o compañero de Esquerda Unida, tampouco de moito vale que aquí perdonemos e bonifiquemos as terrazas municipales e resulta que as de Portos, que son as principales, as importantes, teñen que pagar unhas tasas brutales por esa cuestión. Pero, por certo, se aplicáramos o que aplica a Xunta de Galicia, nós cobraríamos as terrazas xullo, agosto, setembro, porque a Xunta de Galicia vai non facer así. Agora as terrazas que empezan a abrir van a pagar a Portos desde o primeiro día. Desde o primeiro día o 100%, nada de bonificación. Eu estou esperando que a Xunta de Galicia tamén teña un xesto cos empresarios e cos municipios, porque seguimos esperando algo de axuda económica por parte da Xunta de Galicia, que, como sempre no Grove, ni está ni se le espera. Iso tamén é moi importante recordarlo e lembrarlo. Dicirlle que nós vamos votar a favor da moción, porque é unha cuestión que nós xa o tiñamos tratado, xa falamos, xa anunciamos e xa o comentamos máis de unha vez. Bueno, aquí é lógico que o oportunismo do Partido Popular pois tamén hai que entendelo, e en calquer caso o noso sí tamén vai estar condicionado ao trámite posterior que hai que facer para modificar a ordenanza fiscal. Ben, cedo a palabra a señora Castro para rematar, sempre nos alongamos moito e ainda faltan moitos puntos e procedemos xa á votación. Sí, tengo a palabra. No, un momento. Me escoitan? Sí, Hola? ahora. Sí. Sí. Digo que oportunismo ningún, señor Cacabelos. Penso que está vostede totalmente equivocado. Nós o único que nos ceñimos é a realidade do que está pasando e a todo o que nos dicen os hostaleiros con quen vostede pensa que nós non falamos. Mire, me vai a perdoar, pero en vez de despotricar tanto como acostuma, contra a Xunta de Galicia, contra Portos de Galicia e demais, eu me pregunto, vostede levantou o teléfono para falar coa presidenta de Portos para ver que tiñan pensado facer ao respecto? Seguramente non, vale? Pois antes de falar, pregunte. Lle recomendo que pregunte. Mire, resulta que na fase 0 había locais preguntando que vai a pasar coas terrazas. Decían textualmente que como o Concello non poña as cousas fáciles, pois vai haber locais que nin siquiera abran. E o Concello non estaba nin se lle esperaba. Xa se verá, estámoslo estudiando, o de sempre, a frase máis socorrida que teñen vostedes últimamente, non? Na fase 1 houbo locais que dende logo non abriron, porque para abrir coas restriccións das terrazas e no interior dos locais tan fortes, preferiron seguir esperando a pesar da difícil situación para moitos. Que vostede me dice que son unha catastrofista. Como se nota, señor Cacabelos, que vostede non vive da hostelería? Como se nota? A descoñece por completo. Na fase 2 seguimos perdidos. Seguimos perdidos e, sobre todo, porque chegas ao Concello e para que che collan o teléfono xa hai que botar media mañán e resulta que lle plantexas dúbidas, aínda che crean máis que das que tiñas. Porque, por moito que diga vostede, non é así. E sabe que, señor Cacabelos? Mire, sabe o que significa unha injusticia? Sabe vostede que as normas, e o poño entre comillas, normas que se inventan a diario e que hoxe son dun xeito e mañán doutro e pasado doutro, porque xa vivimos máis pendientes do BOE cada nosa vida, e o que dicen hoxe, mañán desdíceno e actúan como se nada houbera pasado, deixando a toda a poboación nunha total incertidume. Como si o que ditase do goberno central fose sempre de total sentido común, ou sentidiño, como lle teño escoitado a vostede en algunha ocasión. E non hai máis que rememorar certos aspectos chocantes nesta pandemia, como a de que podes convivir coa túa parella, pero non podes ir con ela no mesmo vehículo. Ou resulta que se vas con ela no mesmo vehículo, un ten que ir diante, outro detrás, porque non vai a ser que se contaxen, non? O sea, na casa non se contaxen, pero no coche sí. Resulta que outras cousas tan chocantes como as que uns pais cos seus fillos non poden sair a pasear xuntos, teñen que sair un pai cos fillos ou outro pai cos fillos, pero tamén non vai a ser que entre eles se contaxen a pesar de convivir xuntos. Un sentido común abraiante, espectacular o sentido común que lle poñemos a estas normas.
E a verdade é que o sentido común se está a convertir nunha verdadeira utopía. Resulta que se tratamos de aplicar o sentido común aquí no Grove, a pesar de que vostede apela moito a iso, resulta que vostede dá moi pouco exemplo nesta cuestión. E sabe o que me dice a min o sentido común, señor Cacabelos? Que a pandemia foi o peor que nos puido pasar. Eso dende logo. Pero o que nos vai a tocar vivir nas próximas semanas, nos próximos meses, e o mellor nos próximos anos, o mellor vai a ser unha apocalipsis económica. E vostede me chama catastrofista, pero pregúntelle vostede aos hostaleiros que levan pechados durante todo este tempo, hostaleiros e comerciantes e todas as empresas que tiveron que pechar a causa desta pandemia, as perdas multitudinarias e enormes que tuveron que afrontar. Pregúntelle vostede. E mire, é que as cousas non se poden aplicar polo artículo 33, señor Cacabelos, porque o primeiro que ten que facer un alcalde é estar ao lado da súa xente. A mesma xente que o votou, e tamén a que nos votou, a nos Cacabelos. A mesma xente que lle paga o seu salario, porque lle pagamos todos, señor Cacabelos. Pago yo eu, pagan yo todos e cada un dos veciños e veciñas do Grove. E tamén lle pagan os hostaleiros, fíxese. E non pode vostede sair en plan prepotente, como sae cun tono máis altivo que nunca, ameazando de forma en que ameaza os hostaleiros. E lle cito textualmente as súas palabras. Xa lle din orden á policía local de que o período informativo e didáctico xa rematou. E a partir de agora ou cumplimos ou sancionamos. Agora ven o período da disciplina e acudiremos aos petos. E eu escoitando falar deste xeito, señor Cacabelos, pois non podo quedarme máis que abraiada. Créame, abraiada me ten. E non pode ir vostede nese plan, señor Cacabelos. Un pouquiño máis de delicadeza e, sobre todo, un pouquiño máis de empatía. Empatía por un sector que tira do Grove, igual que o fai o sector do mar, que parece que nos olvidamos. E, aínda que non o queira recoñecer, moitas das normas que se impoñen non teñen nin pés nin cabeza. E así nos vai. Creo que se viu perfectamente todo o que é capaz de arrastrar consigo o sector da hostalería, un sector que é máis importante aínda que do que se pensaba. E eu xa sei que vostede aos hostaleiros non lle gustan, si se lle nota a leguas, pero lle guste ou non, esa xente non se merece ter un alcalde que cada vez que lle piden axuda bote balóns fora. Ou se dedique a culpar aos demais ou a darche o amén a todo, mentras o tes diante logo pasa de todo o que che dixo. Eso non é ser un alcalde, señor Cacabelos. Perdóeme, pero actitudes como a súa foron as que me levaron a min precisamente a meterme en política, porque estaba cansada de mentiras, cansada de recibir largas, cansada de ver como as cousas se poden facer de outro xeito e, sobre todo, porque estaba cansada de non ter con quen falar, señor Cacabelos. Esa frase de non hai con quen falar, non se imagina vostede a cantidade de veces que a levo escoitado nestes últimos días. E non se imagina vostede a impotencia que sinto por ver a xente do meu sector pasando as canutas para chegar a fin de mes. E vostede me chama catastrofista. É que me alucina, señor Cacabelos. Eu xa sei que vostede non ten esos problemas, e que vostede ten máis que merecido o salario que cobra. Xa o dixo en repetidas ocasións, pero a min rómpeseme a alma, señor Cacabelos, cando un hostaleiro me di que non sabe como vai a facer, que ten que pagar unha hipoteca de 3 pares de narices e cos aforos cos que ten que traballar non lle dá. Sabe vostede a cantidade de xente que vai a quedar polo camiño? Sabe vostede tamén outra frase que non fago máis que escoitar últimamente? Eu o que quero é que me deixen traballar. Os hostaleiros están pedindo que os deixen traballar, porque deixándoos traballar vanlle poder dar traballo a moita máis xente que agora está no paro, señor Cacabelos. Ou sen sequera iso, e non percibe nin un só ingreso a final de mes. E fai uns días falaba con un hostaleiro que case choraba, que vostede me chama dramática, que case choraba, señor Cacabelos, de impotencia. E me decía que o que ingresaba no local non lle cubría siquera os costes de estar aberto. E ante eso, que? E pregunto, vostede apela moito á responsabilidade e á solidaridade. Pero onde está a súa responsabilidade e a súa solidaridade, señor Cacabelos? Onde están? Onde está a súa empatía pola xente?
Porque os cartos non nacen da responsabilidade e da solidaridade, nacen do traballo, señor Cacabelos, do sudor e do esforzo de quen traballa arreo para gañalos, que non caen do aire. Está vostede moi equivocado. Non facemos nada por axudalos, mal imos todos, porque ao final vai ser moi difícil levantar cabeza. Legalidade, mire, toda do mundo. Non diga vostede que o Partido Popular está aquí dicindo que non se quere cumplir a legalidade. Toda do mundo, a lei está para cumplirse. A saúde o primeiro, por suposto, pero a empatía coa nosa xente tamén é fundamental, señor alcalde. E a labor dun político é, se non está de acordo cunha lei, é coller e protestar onde ten que protestar. Non temos por que ceñirnos a unha lei que é injusta, que lóxicamente é a lei que está e tenemos que cumplila, non nos quedará outra. Pero moitas veces non son xustas as leis, e sobre todo co vaivén ao que nos teñen sometidos últimamente con todos os decretos que sacan no estado de alarma. E eu, se chego a estar na súa situación e vexo que aínda guardando as distancias de seguridade entre mesa e mesa non se lle permite ampliar o espacio, cousa que me vai a perdoar, e lle repito, non creo que sexa tan irracional, e aseguro que son a primeira en sair nos medios de comunicación, como vostede se apura moitas veces a denunciar cousas que últimamente lle dá por denunciar, pero non o vexo que se apure en denunciar a injusticia deste tipo de normas. Porque ao mellor a vostede, claro, lle parecen perfectas. Pois non son perfectas, señor Cacabelos, porque lle están xerando moita incertidume a toda a nosa xente. Estamos xogando co seu medio de vida. O medio de vida de 250 empresarios que son propietarios de bares, restaurantes e cafeterías aquí no Grove. As normas hai que cumplilas, repito, certo, pero se cando fixeron as normas non aplicaron o sentido común, vaime perdoar, pero non son normas que merezan ser cumplidas, e son normas polas que nós os políticos nos debemos pelexar para que se adapten á realidade, e sobre todo para que non funda máis na miseria este país. E non nos podemos escudar en que, como dice a norma, xa está, ala, non o digo eu, o dice a norma, pero a labor dos políticos é tentar cambiar esas normas, sobre todo se non son xustas, lle repito. E eu non me metín en política para actuar como vostede, francamente. Non viñen aquí a perder o tempo toreando a todo mundo con tal de seguir sentado no sillón. Eso fai no vostede. E o sabe facer moi ben, pero o vai a facer mentres lle dure. Que xa lle aseguro que, como siga así, non lle vai a durar moito, señor Cacabelos, porque os tempos cambian. A xente observa, e non sempre vai a estar aí para defender o indefendible, sobre todo cando a realidade diaria nos amosa un panorama totalmente diferente ao que vostede nos tenta vender, señor Cacabelos. E dou por rematado isto, a verdade é que sigo dicindo que efectivamente as normas hai que cumplilas, pero hai que ser empático coa xente, que non se está sendo. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Vamos entonces a votar o punto 3, ainda vamos polo 3, ainda nos quedan 5 máis. Moción do PP para a bonificación das tasas de terrazas. Votos a favor. Hai que poñer as mans diante do monitor. Estamos falando, creo que de 15. E abstencións de Esquerda Unida. Todos os demais a favor, pode ser? Estamos falando de 15, non? Sí. E hai abstencións. Facémoslo por grupos. O grupo do PSDG, a favor. Sí, a favor, 10. O grupo do Partido Popular, a favor. 3. A favor. Grupo do Bloque Nacionalista. A favor, 2, 15. Vale. 15 a favor. Abstencións. Abstencións. 2 de Esquerda Unida. Perfecto. Está aprobada pola maioría. Ben, punto 3, expediente 900, perdón, punto 4. Expediente 962/2020, adhesión á iniciativa europea do Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía. Ten a palabra o secretario para informar o dictamen da comisión. Escoitas agora. Sí. Moitas gracias. Pasamos a dar conta do ditame acabado na comisión informativa na sesión do 26 de maio de 2020. Dase en conta en extracto da parte dispositiva que di:
Isto informe proposta do técnico de Medio Ambiente do día 20/5/2020 proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a adhesión do Concello do Grove ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía, promovido pola Unión Europea. Segundo, facultar ao alcalde José Antonio Cacabelos Rico a representar o Concello na asinatura do Pacto de Alcaldes e en calquera outras actuacións que requiera a súa execución. Terceiro, comunicar o presente acordo á Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio para facer posible as tarefas de apoio e coordinación. Logo de someter a citada proposta á consideración da Comisión Informativa, ditaminouse favorablemente por 6 votos a favor dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG e PSOE, Partido Popular, Esquerda Unida e unha abstención do concelleiro do BNG. Moitas gracias. Moi ben, gracias. Pasamos entonces a tratar este punto que moi resumidamente. Isto xa se había falado no mandato anterior, un proxecto de adhesión dos alcaldes, Iniciativa Europea do Pacto dos Alcaldes para a Clima e a Enerxía, que ten un objetivo fundamental, acadar no ano 2020 a reducción dun 40% nas emisións de CO2. Para elo se establecen unha serie de accións a desenvolver. A primeira de todas é ter un PACES, que é un plan de acción para o clima e a enerxía sustentable, que a gran diferencia respecto á anterior ocasión que decidimos todos os grupos non leválo a pleno e apartalo, agora a gran diferencia é que este PACES é o primeiro, digamos, fito que hai que cumplir para levar adiante este objetivo, é que o financia a Xunta de Galicia. Foi unha petición donde en diferentes xuntanzas, onde polo Grove foi a concelleira de Medio Ambiente, foron quen de facerlle ver a Xunta de Galicia a necesidade de financiación para levar adiante estes estudos, a Xunta aceptouno, polo tanto, ahora entendemos que sí é o momento de incorporarse a este pacto. O objetivo fundamental é isto, moitas das accións que estamos levando a cabo e que se contemplan para levar a cabo, o Concello de Grove xa levanos facéndoas, aforro enerxético, eficiencia enerxética, peonalización de rúas e outras medidas máis que van a computar para acadar ese 40% da reducción das emisións de CO2 no ano 2020. Creo que de por todos os presentes é conocido o propio documento, polo tanto, non me estendo máis e cedo a palabra a aqueles que queran intervir. Señora Castro. Sí. Perdón, é que lle dou e a veces non vai o mando ben. Ahora. Sí? Hola. Sí, sí. Mire, a verdade é que me sorprende enormemente que un concello como o que temos, no que é precisamente o noso entorno un dos principais puntos de diferenciación e no que o alcalde sae dicindo a menudo a importancia que ten o medio ambiente no noso concello, o feito de que aínda despois de máis de 2 anos no que tiveron a oportunidade de adherirse a este pacto dos alcaldes polo clima e a enerxía non se teña feito, pois dá moito que pensar. Eu non sei se chamalo deixadez ou desinterés ou se chamar as declaracións que fai o noso alcalde tan a menudo como meras declaracións de cara á galería, lonxe de importarlle realmente o que todo isto significa. Resulta que en 2 anos non movemos un dedo, poida que si asistisen as distintas accións formativas que fixeron para os concellos dende a Xunta de Galicia, non o sei, pero agora que sae unha subvención, entón é cando si nos interesa. Ou sexa, que o medio ambiente o defendemos a morte só se hai cartos de por medio, e polo menos aquí é como funcionan as cousas neste concello. E, ademais, levamos as cousas aos extremos e temos que tomar decisións canto antes. Non vai a ser que perdamos a subvención, como xa fixeron non sei cantas veces. En todo caso, decirlle que dentro do Partido Popular nos alegramos de que por fin vayan a adherirse a este pacto e de que por fin se den conta da importancia que ten controlar todos os nosos gastos enerxéticos para poder aforrar. Porque a día de hoxe o que estamos a facer no noso concello é ir a salto de mata e non temos claro en que puntos debemos incidir para non só reducir o impacto medioambiental, senón para reducir os enormes custos que se producen en todas estas cuestións. Para poder aforrar en algo, lóxicamente teño que saber canto estou gastando e, dende logo, que aquí claridade, o que se di claridade neste tema, pois non a temos. Era absolutamente necesario facer un diagnóstico previo da situación e elaborar o plan de acción para a enerxía sostible e clima, o PACES que vostede comenta, pero que deixaron de lado nestes últimos anos.
e según parece o quixeron levar en xaneiro do ano pasado, finalmente aplazouse, pero nunca máis. Eu lle preguntín en setembro do ano pasado polo mesmo tema e tamén nunca máis. Resulta que estamos a xuño de 2020 e a ver se por fin a terceira vai a vencida. Un diagnóstico que, xa digo, ter que esperar a unha subvención, home, eu non sei cando lle pode estar costando este diagnóstico ao Concello, pero por ter referencias eu directamente, por haber traballado algún tempo nunha consultoría especializada, pode andar entre os 2.000, os 5.000 ou como moito os 10.000 euros. Dudo moito que dito informe supere esa cifra. Un informe que, baixo o noso punto de vista, é valiosísimo e que, ademais, nos vai a marcar a folla de ruta e nos vai a permitir ter un control exhaustivo de todos os recursos enerxéticos, de todos os gastos xerados nestas cuestións. E isto non era máis que unha decisión, ao noso entender, estritamente política, que non interesou tomar antes, polos motivos que fosen, pero que, por fin, imos a celebrar que se toma. Mais vale tarde que nunca, xa iba sendo hora, e a ver se resulta que coller a subvención non vai a servir de nada, que non nos pase, por favor, como nos acostuma a pasar, que despois de aprobada a subvención a perdemos porque somos incapaces de xustificala ou por motivos varios. Espero que poñan a debida atención neste tema e fagamos as cousas con xeito unha vez por todas. Nada máis. Ben, señor Otero. Ai, perdón. Aí, ahora. Ben, nada, anunciar que vamos a apoiar, como é lógico, a moción, a proposta esta. Si é indicar que isto foi unha comisión de goberno en febreiro do 2019, o señor Castro dixo por un mes, pero foi en febreiro do 2019, e naquela comisión estaba o técnico municipal e falara de que o custo que supoñía realizar o plan de acción, e foi o goberno quen decideu deixalo fora do pleno. Eu recordo que pedín que tuéramos unha reunión propia deste asunto co técnico municipal, onde se nos explicara que se necesitaba, que traballo levábamos elaborado. Nunca se celebrou esa reunión, ata hoxe que temos esta volve outra vez a pleno, non? Certo é que na comisión se nos dicía que podíamos contar coa información do técnico, pero creo que pediría que por favor tuéramos no momento que se poida, podamos ter unha reunión co técnico de medio ambiente para poder ver, coñecer cal é o grado que se leva agora, que di que está no 15%, pero gustaríanos ter os datos técnicos do que se fixo, do que se implantou para chegar a ese 15%, o traballo que ten adiantado o Concello, como está dicindo, e que traballo teríamos que considerar o técnico que deberíamos elaborar para poder cumplir con ese 40% que nos exixen no 2030. Lógicamente, benvidas sean as subvencións, e así se podemos aproveitar para facer ese plan mellor, pero, como dixo o señor Castro, a verdad que se non era moito valor, tamén pudo saber feito dende hai moito tempo, non? Nada máis por agora. Moi ben, moitas gracias, señor Outeiro. Aí. Ben, para nós tamén é unha sorpresa ver como este pacto e como Guadiana aparece, desaparece. De feito, xa o nome non é que nos guste moito, porque eso do pacto dos alcaldes nos parece que non é moi inclusivo esa denominación, e aparte que realmente quen ten que facer o esforzo non son os concellos, non? E concellos formados por homes e mulleres, non só por alcaldes masculinos, non? En consideración efectivamente a febreiro do ano pasado, cando se trouxo, pois a postura do goberno era moi pesimista, dicindo que iba a ser moi difícil cumplilo e que, pois, ademais, pois sería oneroso facer o que o proxecto, o informe, o documento técnico para poder adherirse. Entón, a nosa sorpresa é que tempo máis tarde pois vimos co mismo, con tempo perdido, non sei que tipo de reducción pudo haber en ese tempo, non se compromete, eso sí, a reducir o 40% e dá un plazo de, ahora teríamos 10 anos, non? Supoño, 2020 estamos hasta o 2030, e o único que lle vexo de bo
aparte do desleixo do goberno tratando isto, o único que lle vexo de bo é que seguramente pois vamos detrás das subvencións, tanto deste caso en concreto, como seguramente despois, ao mellor, se tendrá puntos con respecto a outros concellos a hora de optar a outro tipo de subvencións, a outro tipo de liñas, pois ao mellor estar adherido a este programa, igual que pasa co PEMUS ou con outro tipo de iniciativas que van nunha dimensión paralela. Vou a citar que incluso o Pexón, o citaríamos tamén, que proxectos deste goberno que van nunha dimensión paralela, que están aí para tirar deles e poder xustificar subvencións ante a Xunta e poder acollernos e entrar en ventaxa con outros concellos, que nos parece ben, pero que a súa tramitación e a súa evolución real, pois a verdade que nos parece dubidosa. Entón, vamos a apoiar este punto por responsabilidade co Concello, pero tendo pois as nosas dúbidas e as nosas inquedanzas en que realmente pois son guadianas ou proxectos que aparecen e desaparecen conforme pois aparecen subvencións ou non, ou é o momento ou non é o momento, pero que a oposición, pois a verdade é que non vemos que haxa unha transparencia por parte do goberno, unha apertura e participación do resto das forzas políticas pois para saber que obxectivos establecer e donde pois aplicar as liñas de actuación, e simplemente pois se nos trae para que o traguemos e punto, e nada, pois tragaremos, nada máis. Ben, lamento que opinen así, pero desde logo tampouco vamos a debatir moito máis esa cuestión. Pero, a ver, hai un dato claro. Isto se puso en marcha por parte da Xunta de Galicia, que é o coordinador deste pacto de alcaldes polo clima e a enerxía, de tal xeito que a Xunta de Galicia tomou a iniciativa de ser o coordinador. Cal é a cuestión? Houve, digamos, un primeiro fracaso de adhesión, porque non é o Concello do Grove. A grande maioría de concellos de Galicia non se adheriron a este pacto. Como lles decía, nunha reunión onde participaron diferentes representantes de moitos concellos coa Xunta de Galicia, colleres un exemplo, a alcaldesa de Marín, que non é sospeitosa, é do Partido Popular, foi unha das primeiras que solicitou a axuda económica á Xunta de Galicia para poñer en marcha esta iniciativa, este proxecto está en adhesión. Por qué? Porque os concellos cada día temos máis responsabilidades, cada día temos máis obligacións, pero temos menos personal, menos recursos humanos, técnicos e económicos. A Xunta entendeu esta situación e habilitou esta subvención que ten 2 anos de aplicación para facer ese plan que nos informe, que nos diga que hai que facer. Pero que o Concello do Grove abandona o medio ambiente? Non. O Concello do Grove é dos poucos que está traballando moito e ben no medio ambiente. Desde a compostaxe con un proxecto piloto que, por certo, moito criticou o Partido Popular ali en Confín, o seu deputado á cabeza. A eficiencia enerxética das institucións públicas, edificios públicos, a aforro enerxético da iluminación de rúas, a peonalización de moitas rúas que fixemos no mandato anterior e que vamos a seguir facendo, a xestión de todos os residuos selectivos. Por poñer exemplos das actuacións que o medio ambiente está facendo o Concello do Grove nos últimos 15 anos, tranquilamente. Como que non estamos facendo cousas? Queremos facer máis? Claro que sí. E lle podo dicir que do 40% da reducción de emisión de CO2, o Concello do Grove está posicionado, posiblemente ahora mesmo estamos cumplindo un 15% ou casi un 20%. Hai que facer máis? Claro que hai que facer máis. E se nos axudan económicamente, pois moito mellor, porque eso desde logo non o pedimos o Concello do Grove, o están pedindo todos os concellos. De feito, o obxectivo é que, ao menos, 100 concellos galegos queden adheridos este ano 2020. 100 concellos. Un tercio do total dos concellos que a día de hoxe hai en Galicia, e todos dos de máis de 20.000. É dicir, non é unha cuestión do Concello do Grove, moito menos, é unha cuestión de todos os concellos de Galicia, porque ao fin e ao cabo é certo que compartimos moitos problemas. E iso é do que se trata. Por lo tanto, as oportunidades hai que aproveitalas, e agora a Xunta nos ofrece a todos os concellos, non ao Grove, a todos unha axuda, vamos a aproveitar e vamos a tirar para adelante. Por iso traemos eso hoxe aquí, porque a maiores a documentación que nos pida este pacto, esta adhesión, requiere un costo e un
unha autorización de recursos humanos que a día de hoxe o Grove non dispoñía del. Así que benvida sexa esta axuda. Ben, procedemos, polo tanto, a súa votación. E, como sempre, apuntamos á cámara. Vexo que falta algún... ben, Cristina, a señora Domínguez se incorpora. Votamos, polo tanto, votos a favor. Unanimidade. De acordo? Unanimidade. Unanimidade. Pasamos agora ao punto número 5, expediente 1039/2020, moción do PP, do Partido Popular, en materia fiscal para paliar a crise do COVID-19. Ten a palabra o señor secretario para ler o dictamen da Comisión Informativa. Señor secretario. Muchas gracias, señor alcalde. Procedemos a dar conta do dictame da Comisión Informativa acadado na sesión desenvolvida o pasado 26 de maio. Dase conta do extracto da parte dispositiva que di: proponse polo Partido Popular do Grove instar o Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo para paliar a situación derivada da alerta sanitaria decretada pola pandemia, para favorecer o mantemento e creación de emprego, a reactivación da economía local e o apoio a comerciantes, hostaleiros, autónomos e os nosos veciños e veciñas. Instar o Goberno municipal a unha reducción dos seguintes impostos municipais correspondentes á reducción do IVTM do ano 2020 a todos os vehículos. Esta reducción ten que corresponder a un período de 3 meses. Reducción da taxa dos vaos veciños. Esta reducción ten que corresponder a un período de 3 meses. Secretario, ahora, por lo menos eu perdín a voz. Secretario, temos problemas co seu audio. Ahora perdémoslo totalmente. Eu non sei se o resto está desescoitando, pero eu non escoito nada. Javier, ahora. Vale. Por onde íbamos? Pola taxa das terrazas, pode ser? Sí, máis menos. De feito, ahora está na moción. Sigue, sí. Vale, perfecto. Pois un segundo que comparto a pantalla para que se vexa ben. A reducción do IBI actualmente temos un tipo impositivo de 0,58 e a nosa proposta sea baixar ao 55, devolución íntegra das taxas da Praza de Abastos aos negocios que tiveron que pechar e o mercado municipal correspondentes ao período que durou o estado de alarma. Exención das taxas pola licencia de apertura de locais comerciais ou de actividade durante o ano 2020, exención da taxa de uso de instalacións deportivas neste ano 2020. Instar o Goberno Autonómico, Portos de Galicia, a suspensión da taxa do solo portuario pola utilización correspondente ao estado de alarma. Segundo, a construción dun escudo social para as familias prestando unha especial atención aos colectivos máis vulnerables, instando o Goberno Municipal a creación dunhas axudas sociais específicas de carácter permanente dirixidas aos sectores máis afectados ante esta crise. Terceiro, destino das retribucións dos concelleiros por asistir ás sesións dos órganos colexiados mentres dure o estado de alarma para as axudas sociais ás persoas máis necesitadas. Cuarto, reducción do 50% do salario do alcalde e os concelleiros de equipo de goberno mentres dure o estado de alarma e destino de dita reducción para as axudas ás persoas máis necesitadas. Logo someter a citada proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, esta dictaminona favorablemente por 5 votos a favor dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, PSD e PSOE, e 2 abstencións dos concelleiros de Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Remitirme ao mesmo que dixen antes en canto aos apuntamentos respecto aos acordos que conleven a modificación de ordenanzas fiscais que serán sen prexuízo dos informes técnicos que se levan a cabo unha vez iniciado o procedimento. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Por lo tanto, ten a palabra a señora Castro para defender a ponencia. Señora Castro. Sí, moitas gracias.
ante a grave situación económica causada pola pandemia do COVID-19, coronavirus, os nosos veciños e veciñas precisan de axuda por parte do Concello do Grove. Estos meses de cuarentena afectaron a moitos veciños e veciñas que son comerciantes, hostaleiros e autónomos, e por iso hoxe máis que nunca temos que estar ao lado deles. Tampouco non nos podemos esquecer das familias que se atopan en risco de exclusión social e de ningún veciño do Grove que non se encontre entre os mencionados e precise de axuda por parte das institucións. Queremos incidir nos autónomos do noso pobo, que son quenes manteñen a actividade económica, necesitan a man tendida das institucións nun momento como este e por iso, dende o Grupo Municipal Popular, queremos que o Concello do Grove preste o seu apoio ás persoas que viven no Grove, porque cada unha ten unha historia diferente e hoxe máis que nunca temos que estar con eles. Temos que axudar a nosa xente, por iso queremos activar un plan extraordinario de medidas fiscais que inclúen un aprazamento ou fraccionamentos en intereses e, no seu caso, unha reducción dos diferentes impostos municipais para mitigar o impacto económico desta crise, así como incrementar as axudas sociais para as persoas económicamente desfavorecidas ou que non se poden manter por si mesmas, alcanzando a todos os veciños e veciñas que o precisen. É o momento de traballar unidos, con lealdade e responsabilidade para os nosos veciños e que vexan a nosa firme decisión de manternos o seu carón nos momentos máis difíciles. O Partido Popular do Grove sempre estará ao lado dos veciños, por iso queremos reiterar que esta non é unha moción do Partido Popular, esta é unha moción de todo un pobo que ve e sinte a situación que estamos a vivir. Non nos podemos escudar en que é a Xunta de Galicia ou o Goberno Central quen ten as competencias para apoiar os nosos veciños en materia fiscal, senón que dende o Concello tamén podemos achegar o noso apoio nas materias que son da nosa competencia. Non sei se teño a obligación de ler os acordos, digo, por acortar o tempo, como xa deu lectura o señor secretario. Entón, bueno, pola nosa parte, sigo dicindo o mesmo que dixen antes no caso das terrazas, botamos moi en falta a rapidez coa que este Concello tiña que reaccionar. Hai moitos concellos da contorna que sí que foron áxiles neste tema e concellos de todos os colores. Bueno, lle cito unha serie de titulares. A hostelería de Marín non pagará a taxa de terrazas hasta o 2022, Vila García suspende o cobro de taxas e impostos municipais, o Goberno de Vigo baixa a taxa das terrazas nun 70%, Cambados bonifica a taxa de basura ao mínimo legal para o comercio e a hostelería e exime do imposto por las terrazas, Pontevedra reducirá de forma sustancial a taxa das terrazas, Vilanova eliminará o pago de taxas en lugar de aplazalas para axudar aos empresarios, o Concello de Sanxenxo non cobrará as taxas das terrazas no que queda de ano, o Concello da Garda elimina as taxas das terrazas para este ano, etcétera, etcétera. E a verdade é que seguimos dicindo o mesmo. Non podemos tardar tanto en reaccionar. A xente está esperando, como agua de maio, a que o Concello faga algo por eles. E o momento é agora. O momento é difícil, está sendo moi difícil, a pesar de que me chamen catastrofista. As cifras son as que son e as perdas económicas que se levan xenerado dende o decreto do estado de alarma o día 13 de marzo foron considerables. Polo tanto, chega o momento por parte do Concello de ter un xesto, de arrimar o ombro. Hai que decir que nos durante todo o estado de alarma procuramos manternos sin facer ningún tipo de declaracións, pero a verdade é que non compartimos, dende logo, a maneira de proceder deste Concello, que ata a data non tomou ningún tipo de decisión. E esperamos que, lóxicamente, acepten as propostas que nos propoñemos a través desta moción. Moitas gracias. Moi ben, gracias. Señor Otero. Aí está, non? Sí. Sí, vale. Bueno, vos decimos de que nesta crise sanitaria non foron numerosos os negocios que tiveron que pechar estes 2 meses, que siguen pechados moitos, e outros que lle costará abrir ou que realmente o mellor terán que pechar por culpa desta situación.
máis preocupante se cabe o número de veciñas e veciños que se viron abocados no mellor dos casos ao ERTE, outros ao paro, seguramente moitos que non teñen ningún tipo de ingreso nestes momentos. E o Concello somos a primeira institución que de contacto con estes veciñas e veciños, e temos que estar ao carón deles para traballar para que ninguén quede atrás nesta crise, non? E por ese motivo, nós xa o 25 de marzo registramos unha proposta de medidas económicas fiscais e sociais que considerábamos importantes para aplicar, medidas que entendíamos, seguimos entendendo, que tiñan que ser estudiadas polo goberno, os grupos de oposición, os sectores implicados e, lógicamente, os municipais. Esta moción que presenta o Partido Popular considerámosla oportunista ou inasumible, porque estamos vendo tal como está plantexada, aplicar todos os puntos de arriba a baixo, económicamente creo que daría unha inestabilidade no noso Concello, non? E sábeno, o mesmo que saben que seguramente non sairá adiante, nin levaría o visto bo da intervención. Pero, bueno, queda ben de cara a galería. Sabemos que tal, nós tamén tiñamos a proposta esta, podíamos trasladala en moción, o BNG tamén podía chegar a este pleno, que seguramente ten as súas propostas con outra moción, e podíamos estar hoxe aquí con 3, 4 mocións, con puntos incluso contradictorios. Pero, bueno, tamén temos claro que isto parte da responsabilidade non é só do Partido Popular, ou non é do Partido Popular, senón do goberno municipal. Por qué? Porque no momento en que comezou esta alerta sanitaria, se o goberno forse responsable e pensar o mellor para os veciños, teria convocado a todos os grupos políticos, recoller as aportacións de todos os partidos e, de ser preciso, con informes técnicos, decidir que medidas aplicar. Pero por que reunir a oposición se temos maioría, estamos solos? Vamos, non é necesario, non? Eso foi o que pasou. Como dixen, o 25 de marzo, tan só 11 días despois, registramos esa serie de medidas que consideramos necesarias, modificacións, aprazamentos. O día 18 de abril fixamos alegacións ao anuncio de cobranza do imposto de vehículos cebados, pedindo que se aprazase o pago porque aplicábase o día 4 e moitos non cobraron o ERTE, e incluso que se esperara a taxa do segundo trimestre dos postos de bancadas do mercado municipal. A día de hoxe non temos ningunha resposta por parte do Concello en relación a estes 3 ritos, pero a ningún dos 3. E 2 son alegacións. Ninguna resposta oficial, despois de realizar as peticións polos cauces oficiais. Pero resulta que hai 2 asociacións de empresarios no grave, e máis, creo que o BNG e o Partido Popular teñen un informe económico de tesorería que lle entregaron na mesa de comercio, creo que a semana pasada en Man, pero nós que presentamos 3 escritos no Concello non temos ningún informe ni ninguna resposta a estas cuestións. Pois, non sei, para poder ollar, temos que conseguirlo por algunhas fontes. Non sabemos se isto é normal ou non é normal, pero polo que vexo é máis fácil, non sei, conseguirlas por fora que do propio Concello. Nós somos partidarios de ofrecer beneficios fiscais aos nosos veciños e veciños, autónomos, pymes, empresas. Xa temos presentado moitas destas propostas no pleno, como dixen xa no anterior, no extraordinario, medidas fiscais de reducción, bonificacións á xente máis perjudicada. Nalgúnas cuestións que solicitan esta moción estamos de acordo. Son, creo que as mismas incluso que temos presentado nós. Non sei agora mesmo cales son, pero eran similares. Pero, lógicamente, podemos votalas por separado, entón non sei, pediríamoslle que retiran a moción, que o goberno se comprometera a crear na maior brevidade posible unha mesa de traballo con todos os voceiros e incluso cos actores sociais implicados ou que poderán ser técnicos municipais, tomar unha decisión, conseguir os informes técnicos e chegar ao pleno cunha proposta conxunta de todos os voceiros, todos os grupos municipais do Concello. Porque seguramente as cuestións sí podremos aplicalas, sí podemos facelas, pero, lógicamente, cada un temos o noso punto de vista e creo que podríamos ter un punto de acordo común entre todos para aplicar bonificacións en tasas, en impuestos,
que se poderán levar a cabo incluso este ano, non ter que esperar a modificar o calendario fiscal do vindeiro ano. Polo de agora, nada máis. Moi ben, señor Outeiro. Ben, desde o BNG xa o remarcamos no pleno anterior, en que este goberno pois en ningún momento está polo diálogo social, nin polo diálogo ca oposición, está exercendo un monopolio do que é a labor do Concello que linda no despotismo. Non é de extrañar que en este tipo de actuación política, pois despois de que se aplicaran as medidas da pandemia o 13 de marzo, pois só se dignou a convocar a oposición o 27 de abril, mes e medio despois, pero por interese de anunciarnos de que necesitaba un pleno urxente para subir a tasa de depuración. Por lo tanto, nada podemos esperar xa, si nesta situación de crise, neste quebranto sanitario, social e económico que non ten parangón pois nos 40, 50 últimos anos, se o goberno actúa así, xa en casos máis livianos, pois non esperamos xa ningún tipo de democracia por parte deste Concello. Por lo tanto, en estas baterías de proposicións, como outras moitas que se podrían aplicar, pois dubidamos que este goberno sexa pois o idóneo para propoñelas e menos aínda para aplicalas. O noso voto, en principio, vai ser positivo e sabendo, ademais, que efectivamente, como se dixo antes, a aplicación exhaustiva de todas estas medidas, pois seguramente xa a propia legislación o impedirá, non? Porque ademais crearía un burato bastante grande pois nos ingresos do Concello. Pero si ben é certo que a mellor certas medidas sí que poden ser suavizadas ou aplicadas de xeito blando para que moitos veciños, que moitas empresas, moitos autónomos, moitos comerciantes que están pois en momentos complicados, pois sí que poidan ser beneficiados. Entón, esperando tamén que haxe informe tanto de intervención como de secretaría sobre a posibilidade de este tipo de baterías de medidas, pois o noso voto vai ser afirmativo e este tipo de moción para min sería como unha espita para iniciar pois eso, unha mesa de voceiros e de actores sociais para intentar aplicar medidas paliativas a situación actual, non? Desconfiando da vontade deste goberno, que o único que fixo foi intentar acaparar o máximo de protagonismo para non sei en que medida, porque total as eleccións municipais ainda non fai un ano delas, debería de ser polo menos nos primeiros anos pois mostrar un talante máis aperturista democrático, cousa que este goberno pois non é capaz de facer, non? Parece que se lle subeu bastante a cabeza o tema de aplicar o rodillo, de aplicar a apisonadora da maioría, e entonces, pois, con un extraño exceso de celo, pois parece que ten que monopolizar todas as decisións e todas as cousas importantes, non? E chegando incluso a mentir en algunha roda de prensa por parte do alcalde, a mentir cando decía que sí que tiña aos resto de partidos de oposición e de voceiros pois o tanto das medidas que se iban aplicando, etc., cando el sabía que era unha mentira que lle comunicaba aos veciños como moitas outras que vai colando, non? Entón, é decir que sí votaremos a moción, sabendo que é inaplicable ao 100%, non somos uns irresponsables políticos en este aspecto, senón que pois hai digamos bastantes barreiras que atenuarán
pois a posibilidade de aplicar moitas destas medidas. Pero a filosofía nos parece boa e pois é unha forma de tirar a pedra encima do tellado deste goberno e pois facelo que se mova e que intente gobernar para os veciños e gobernar para paliar, pois, xa digo, o quebranto económico, social, sanitario máis forte que temos vivido nos últimos 50 anos, seguramente, ou máis. Vale, nada máis. Moitas gracias. Pois, desde o goberno, primeiro, se me permiten, vou acudir á anécdota. Falaba antes a voceira do Partido Popular, o BOE, a incoherencia, o goberno un día di unha cousa, despois matiza, despois di outra. Home, nunha situación tan excepcional como xestionar unha pandemia a nivel mundial, bueno, que me digan os gobernos que realmente están tomando medidas claramente definitivas e totalmente correctas desde o minuto 1, porque non hai ningún. Pero quero ir á anécdota porque se antes tratábamos a moción do Partido Popular onde nos pedía a bonificación do 100% das terrazas, esa moción foi presentada posteriormente a que agora vamos a debatir, que é esta. E esta, o Partido Popular, nun dos puntos poñía reducción da taxa de terrazas, neste caso temos as que dependen do Concello e as que dependen da Xunta de Galicia, en ambos casos solicitar unha bonificación por non uso correspondente ao estado de alarma. Ben, que quero dicir con isto na anécdota? O Partido Popular en 2 semanas modificou radicalmente a proposta respecto á taxa de terrazas neste escrito e no que debatimos anteriormente. Por que? Bueno, porque as circunstancias, ao fin e ao cabo, desta pandemia, desta situación, nos obligan a tomar medidas cada día e decisións cada día. E, por suposto, que poden ser contradictorias, porque, como lles decía antes, o que se falaba fai unha semana non ten nada que ver co que se está falando agora. As medidas que se estaban acordando fai unha semana non ten que ver coas que se están acordando agora. E a evolución da propia, a evolución sanitaria da pandemia, pois vai evolucionando de xeito totalmente diferente. Cando eu me facía caso ao dramatismo da señora Castro, non falo do dramatismo da escena social, económica que estamos a padecer. Eu, desde logo, non me considero unha persona insensible a ese respecto e creo que levamos semanas traballando moito e con moita xente nesa liña. Estaba falando do dramatismo que lle impón vostede a súa exposición aquí, a súa exposición. Dramatismo en ese sentido. Eu non me estou referindo ás dificultades económicas, que son moi consciente, na que non o crea, son moi consciente da situación que estamos a vivir. Pero ben, analizamos un pouco a exposición de motivos e a moción que nos traslada o PP. No primeiro parágrafo pon: os veciños e veciñas do Grove precisan de axuda por parte do Concello do Grove. Ben, a discusión, creo eu, é que tipo de medidas necesitan e de axuda necesitan os veciños e veciñas do Grove. Fala tamén de que hai familias que se atopan en risco de exclusión social. Este goberno, o primeiro que tomou medidas foron de 2 ámbitos. Por certo, se me permiten, agradecer aos compañeros de goberno durante o traballo feito en esta pandemia, porque, curiosamente, fora do Grove, e moita xente do Grove, tamén hai que reconocelo, nos ten agradecido o traballo feito, pero parece ser que en este pleno os partidos da oposición nunca lle parece correcto o que temos feito. Tomamos moitas decisións, moito delas, iniciativas do Concello do Grove que despois adoptaron outros concellos, incluso nos primeiros días da alarma. Entón, por tanto, tomamos medidas sanitarias e sociais. E no caso de exclusión social, o Concello do Grove habilita partidas económicas que suman en torno aos 40.000 euros en diferentes partidas. Incrementamos as axudas ás familias en risco social. Por certo, temos axudas directas da Diputación de Pontevedra, o único organismo superior ao municipio, o único organismo que a día de hoxe ten ofrecido subvencións e axudas ao Concello do Grove a nivel económico, o único. Donde, ademais, habilita unha partida expresa para que as familias do Grove en exclusión social a través das asuntos sociales do Grove podan acudir a esas axudas. Así pois,
trasladan vostedes esta iniciativa e, claro, xa adiantan que non nos podemos escudar en que a Xunta de Galicia ou o Goberno Central que ten as competencias para apoiar os nosos veciños. Pois claro que sí. Falaba vostede antes, vostede, señor Cacabelos, decía a señora Castro, non querrá parecerse ao Goberno Central. Son o primeiro a reconocerlo que o Goberno Central ten cometido moitos erros. Principalmente erros de comunicación que non de decisións. Moitos erros. Todo é mellorable. Pero, desde logo, dígame vostedes, calqueira dos presentes, cando un autónomo neste país ten recibido unha axuda económica directa dun goberno. Cando? É a primeira vez na historia que un autónomo ten axuda. E eu falín con moitos autónomos estes días, e moitos deles non pagaban a cuota de autónomos, 200 e pico, 300 euros, dependendo, e aínda por riba estaban recibindo axudas económicas de entre 700 e casi 1000 euros mes, por a baixa de actividade económica ou polo peche do seu local. Cando tuveron esa axuda? Pois isto é o Goberno Central de Madrid, o Goberno do Partido Socialista e de Unidas Podemos. O Goberno tomou a decisión dos ERTES, que moitísimos traballadores e traballadoras deste país están, e as empresas poden acometer os ERTES porque se puxeron en riba os cartos e a posibilidade. O que se acaba de aprobar esta semana, o ingreso mínimo vital. Non me digan que eso non son axudas económicas directas, permanentes, que nunca na vida, na historia deste país, se tomou unha medida desas características. Por lo tanto, que me quero parecer ao Goberno Central. Eu o que quero é que cada un asumamos as nosas competencias e capacidades. E o que reclamo do Goberno Central e estas medidas que acabo de expollerlle están facendo, tamén a reclamo da Xunta de Galicia. Porque aquí sempre nos esquecemos, non sei por que razón, de que hai un organismo que é a Xunta de Galicia puxa obrigación á comunidade autónoma, con competencias e orzamento propio para elo. Por certo, o goberno que tanto se critica traslada 1.300 millóns de euros á Xunta de Galicia, entre outras cousas para cubrir a baixada de ingresos que a Xunta de Galicia vai ter polo estado de alarma. E eu pregunto, cantos cartos saben vostedes que nos vai a dar a Xunta de Galicia aos concellos? O Partido Socialista temos unha moción que hoxe non metemos porque entrou tarde, donde solicitamos un fondo de 300 millóns de euros para todos os concellos de Galicia, todos, por parte da Xunta de Galicia. Pero dígame vostedes se hai algún tipo de axuda directa, económica, que a Xunta de Galicia ten habilitado aos concellos ou aos sectores. Porque eu lles digo que cero. Cero. E claro, vamos ao Concello entonces a pedir. Ben, analicemos. Eu non sei se vostedes, porque presentar papeles está moi ben, isto está moi ben, pero analizaron vostedes a economía que supón isto? Analizaron isto? Me parece que non. E vou explicar por qué. Miren, en primer lugar, canto supón estes impostos que están vostedes e taxas a un comercio medio do Grove? Canto lle supón o ano? Teñen ese cálculo feito? Non. Non. Supónlle unha media de 550-600 euros a un comercio medio. A un bar, restaurante medio, lle pode supoñer 1.200 euros, sempre e cando o local seña propio e se incorpore o IBI, porque se non incorporamos o IBI serían menos. O ano. As medidas que propón o Partido Popular aquí en este documento pode supoñer ao comerciante medio unha rebaixa no coste anual de 220 euros. 250 euros, vamos a ser generosos. E pode supoñerlle a un bar-restaurante medio un aforro económico de uns 450-500 euros. Por lo tanto, estamos falando o ano que estas medidas polas en marcha lle suporía ao comercio do Grove 250-300 euros de aforro o ano e a un bar e un restaurante 450-500 euros de aforro o ano. Se dividimos eso entre 12 meses, estaríamos falando nun caso de menos de 20 euros mes, e se estamos falando do segundo caso, bar restaurante medio, estaríamos falando de 20 e poucos euros mes. Multiplicado por 3 meses, porque a maioría de cuestións que aquí presentan son de 3 meses durante o estado de alarma,
estaríamos falando de aforros medios de 60 euros a 85 euros. Pregunto, que seguramente non sei, lle resolve a vida a algún autónomo comerciante ou hostelero do Grove un aforro de 80 euros? Por favor, sexamos francos e honestos. Eu creo que non. 80 euros. Eu teño falado con moitísimos e me din, a min eso non me resolve nada. Recibo máis da axuda do goberno ao mes, 700 euros, 800, 900 euros ao mes, cada mes, onde teño actividade pechada, e iso sí que é unha axuda económica. De feito, algún dos hosteleiros cos que teño falado me dicían que estaban cobrando axuda económica e como eles cotizaban por un nivel máis alto da media, a verdade que estaban recibindo uns cartos que lles permitía aguantar. E o reconocían así, falando comigo. Polo tanto, isto hai que analizalo moi ben cando se traslada. Por iso nós, este goberno, non vamos a entrar, e sei que moitos gobernos están anunciando medidas. Medidas concretas a día de hoxe, prácticamente ninguna. E, por certo, a señora Castro acaba de relatar. Marín, Vilagarcía, Pontevedra, Cambados, Vilanova, etc. Terrazas. Non xa falamos no punto de antes. Terrazas. Bonificacións. Cambados. O lixo. E algúns están estudiando, porque dígame cantos aprobaron. A suspensión, sí. Pero vostedes consideran aquí, sexan honestos, que a suspensión de impostos é unha solución. Iso é aplazar un problema. Suspendemos ahora mismo o cobro, pero en algún momento vamos ter que cobrarlo, en noviembre. Entonces, en noviembre, cobramos o de todo o ano, cobramos o que aplazamos, o que suspendemos, e seguramente temos que, e os hosteleiros e os empresarios desta vila teñen que pagar todos os impostos autonómicos e centrales, etc. etc. Por lo tanto, en vez de resolver un problema, yo acumulamos todo no último trimestre do ano. E aí, a pagar todos. Iso é suspender. Iso non é unha solución. Por certo, a suspensión temporal, o fraccionamento, xa está recollido nas nosas ordenanzas. Calquera que o necesite, volvo a dicir, e sei que ás veces lles molesta moito que lles diga isto, non sei por qué. Calquera que necesite realmente paralizar, fraccionar os pagos, pode pedilo mañán mismo, porque mañán se lle vai a autorizar. Iso xa se ven facendo fai anos no Concello do Grove. Por certo, a día de hoxe, polo menos as xuntas de goberno, pouquísimos fraccionamentos, e normalmente de unidades familiares, non de empresarios. Para min iso xa é bastante revelador de cal é a situación. A mellor, e volvo a dicirlle, non é tan dramática como me están trasladando, pero si acudimos ao que me está dicindo, e eu sei que no pleno cando falábamos do canon de saneamento, a señora Castro falaba de que un hosteleiro había falado con ela que tiña uns costes de 10.000 euros que non era capaz de soportar. Me quere dicir que vostede que condonando agora ao Concello do Grove 80 euros nun trimestre, os 600 euros do ano, os 600. Vamos a resolver un problema dun empresario que ten 10.000 euros de coste ao mes? Vamos, é que nos estamos enganando nos mesmos. Estamos enganando nos mesmos. Por tanto, por favor, analicen isto cando o presenten. Analicen. E, ademais, falan de comparativa de outros concellos. Pois agradezcolle moito que fale de outros concellos, porque a comparativa feita desde a Tesorería do Concello do Grove, a comparativa feita nos establece e nos di que o Concello do Grove é dos concellos do Salnés cos impostos e as taxas máis baratas de todo o Salnés. E a comparativa, cando a queira están a de súa disposición, Cambados, Vilanova, Sanxenxo, Vilagarcía e Meis. Xa yo dixe no pleno anterior, pero volvo a recordar. E xa que falou de a comparativa de outros concellos, eu falín coa alcaldesa de Cambados. E eles van a aplicar unha bonificación no lixo, porque na súa ordenanza está recollido o mínimo 29 e pico euros, 30 euros. Pero cando vostedes analizan o informe, ven que para o comercio lle supón que nun trimestre, en este trimestre da pandemia, que é o que aplican, van
a pagar 29 euros cando pagaban 150 euros. Polo lixo estou falando. ¿Sí? Espero que me sigan. Un comerciante en Cambados paga ao trimestre 150 euros. Por 4 trimestres, se non me confundo sumar, son 600 euros ao ano que paga un comerciante de Cambados polo lixo. 600. Quédense con esta cifra. 600. Canto paga un comerciante medio no Grove polo lixo? O ano estamos falando. 225,5 euros. 225,5 euros. O ano, 600 euros en Cambados. Se falamos do bar ou restaurante, no Grove pagan 518 euros ano, 518 euros ano, en Cambados non baixan de 800 euros ano, de 800 a 1200. En algúns casos, o doble, polo mesmo tipo de negocio. Entonces, vostedes me queren decir que aquí no Grove estamos tan mal, e somos tan malos, e resulta que temos a tarifa fiscal máis rebaixa de todo o Salnés, en comparación cos concellos nosos. Pero iso non valoran. E, polo tanto, o que ali paga 150 euros ao trimestre, aquí paga 110 ao semestre. Ao semestre. Se aplicamos os 3 meses que vostedes piden, estarían pagando 55 euros. O aforro son o que lles decía antes. Que, de verdad que estamos falando destes números. E con iso resolvemos os problemas económicos do comercio, as pymes, os autónomos e a hostelería do Grove. Por favor, sexamos serios, home. Que sei que queda moi ben para a galería. E sei que se isto sale adiante o Partido Popular vai a enarbolar a bandeira de que, mirad, estamos con vós. Pero a realidade é que de axuda económica, nada. Nada. Por lo tanto, esperad un momento que me está chamando. Sí. Vale, perdón. É que me están... nada, era informático, perdón, cousas do directo, que o secretario se colgou e teño que admitilo e admitir a Cris tamén, porque quedaron colgados. Bueno, espero que ahora xa recuperen. Sí. Ben, non sei se falta alguén máis. Vale, perdón, me perdín un pouco no meu fío, pero de verdad que se é a verdadeira axuda económica que vostedes están plantexando? Por favor, home, por favor. Ei, apagade por aí, por favor, silenciar. Ben, continuo, se me escoita, non é que estamos tendo alguna interferencia. Ben, vou intentar abrevar porque son as 10:20 e ainda quedan varios puntos que tratar. Entonces, nos intentamos ser coherentes e analizar as cousas detidamente, sí. Decía ahora mismo a voceira do Partido Popular que presentaban isto pola falta de rapidez do goberno. Pois non espere máis rapidez porque non a vamos a tomar. Con tranquilidade. E vamos a ver que medidas económicas en base ás capacidades. E lle falaba, porque as capacidades económicas que teño o Concello do Grove, porque claro, eu falaba coa alcaldesa de Cambados e digo, bueno, e como financias a rebaixa de todo isto? Que ali suspendemos o Albariño e, polo tanto, os cartos que dedicamos ao Albariño vamos dedicar aí. Porque ainda estamos traballando co orzamento prorrogado do 2019-18 e temos unha partida da Cidade Europea do Viño, un remanente que temos aí, e vamos a dedicar aí. Moi ben, eu lle plantexo aquí agora. Eliminamos xa, suspendemos xa a Festa do Marisco e os 150.000 euros que sobran o dedicamos á economía do Concello do Grove. Nos ahora non vamos a tomar esa decisión, por iso lle digo que tranquilidade. Xa tomaremos máis adiante cando tomemos a decisión. Por qué? Porque estamos convencidos que a Festa do Marisco, se se fai, é o maior impulso económico que se pode facer a Vila do Grove. E ninguna axuda económica que podamos trasladar desde o Grove vai a mellorar, por suposto, a ter a repercusión económica para cada negocio que poda ter a Festa do Marisco. Por lo tanto, calma. Pero hai outro análisis que tiñan que facer, e non sei se fixeron. A repercusión económica para un negocio, e lle falín, comercio, restaurante, bar, medio, porque, por certo, os supermercados estuveron traballando como nunca estes días, as conserveiras, por sorte, estuveron traballando, e, polo tanto, hai moita actividade que estuvo traballando. E a min, volvo a insistir, curiosamente, cos que falín, menos con Engroves, a directiva de Engroves, pero cando falín personalmente con moitos autónomos, comerciantes e restauradores,
Nadie me fala destas bonificacións. Cando falo con eles directamente, nadie me fala destas bonificacións. Ahora ben, canto supón eso ao Concello do Grove? Porque o comercio lle supoñía 200 e pico euros e aos bares e restaurantes medios 400 euros de aforro o ano. Por lo tanto, estamos falando de 60 e 80 euros en un trimestre. Bueno, pois o Concello do Grove, se aplicamos todo o que aquí se solicita, suporía unha rebaixa nos ingresos de 541.000 euros. 541.000 euros. Datos calculados coa execución do orzamento en ingresos 2019. O que se recaudou nos diferentes impostos e tasas do ano 2019, facemos o cálculo que vostedes plantexan 541.000 euros. Pregunta, de onde sacamos eses cartos? De onde sacamos eses cartos de gastos? Díganme vostedes, onde reducimos 541.000 euros e o mellor valoramos isto, o mellor. Porque nós estamos pola vía da reactivación económica, non da subvención, da reactivación económica. A mí o que me está pedindo os comerciantes autónomos, temos que traballar e poñer accións en marcha que melloren a actividade económica, que recuperen a actividade económica. Eu, polo menos, o que saco de conclusión cando falo con a xente é non te pido unha subvención porque me das esta subvención estes días e para o mes, se non teño xente, onde vou a volver a chamar? Ao Concello xa non podemos reducir máis. O que nos están pedindo, a maioría é axúdame conxuntamente con accións para ter clientes no meu negocio. Iso é activar. Porque a xente que quere facturar non quere axuda, non quere subvencións. Pero aproveito a ocasión, porque aquí nunca se fala e parece que molesta moitísimo cando Cacabelos, o alcalde do Grove, reclama a Xunta. Por certo, moción que aplaudo do BNG que trataremos despois. Onde está o plan de reactivación económica da Xunta de Galicia? Onde está a axuda ao comercio? Hai unha Dirección Xeral de Comercio. Onde está a turismo? Hai unha Consellería de Turismo. Onde están os fondos económicos que axuden directamente aos negocios de hostelería? Porque aí sí que hai capacidade económica. Aí hai miles de millóns. Non aquí o Concello do Grove, onde unhas propostas non lle solucionan nada. Porque se aprobáramos isto hoxe e se acometeran estas bonificacións, lle podo garantir que a finales de xuño volverían outra vez algúns de vostedes a traer unha nova moción. Oiga, os comerciantes piden máis porque iso non chegou a nada. Porque non chega a nada. Isto non é unha solución. Isto é un brindis ao sol. E aquí temos a responsabilidade de xestionar, de ser un goberno coherente e responsable co orzamento. Porque, por certo, se baixamos 500.000 euros do orzamento municipal, as empresas van querer cobrar e o Grove está pagando a 17 días, período medio de pago. O Grove está saneado económicamente e eu non quero entrar, pero hai outros concellos que están tomando estas medidas que resulta que arrastran de un exercicio a outro máis de 1 millón de euros de facturas pendientes de pagar. Entre 500.000 e 1 millón de euros. Está aí a hemeroteca. Poden consultar os concellos que vostedes trasladaron e moitos deles teñen problemas de tesorería para pagar. Eu aí non me vou meter. Eu teño claro que no concello a nivel económico estamos gestionando ben. E, por suposto, outra moción do BNG que van a presentar e que xa adianto que vamos a apoiar porque o vimos pedindo eu personalmente e o goberno conxuntamente a capacidade e a posibilidade de utilizar o superávit. Porque a nós, se nos permitiran, xa sei que sona moi ben, cando a señora Castro, o pleno anterior, dicía no, é que vostede anuncia un superávit de 800.000, pois use eso, non nos suba a nós. Sabe que non se pode usar, home. Porque vostede, a súa obligación como voceira do Partido Popular é coñecer a normativa que hai que aplicar. E sabe perfectamente que non podemos aplicar o superávit. Por lo tanto, non diga que temos 800.000 euros de superávit e que a Cabelos non lle apetece gastalo, porque está mentindo, está engañando a xente. E iso é moi grave en política. E podo dicirlle que lle pasa un coste. Mire, non quería dicir, pero fala, vale, moi, si seguramente vostede entrou en política porque eu son un dictador, non teño empatía e non falo coa xente. Pero eu, desde que estou en política, empecé con 4 concelleiros e a día de hoxe hai 10, gracias ao gran equipo que sempre me acompañou durante todos estes anos. Seguramente a xente do Grove está equivocada, seguramente ese foi o gran error.
pero temos 10 concelleiros. Creo que temos un aval suficiente para tomar decisións. E, por suposto, como dicía o compañeiro do BNG, non podo compartir. Nós non temos un protagonismo electoral. Faltaría máis, vostede acaba de decir, faltan 3 anos e medio, 3 anos. Cumprimos esta semana para as eleccións municipais. Vostede pensa que este goberno estamos pensando nas... Pero se non sabemos ainda as cousas que temos que acometer todas estas semanas que veñen, estamos pensando no 2023, por favor. Somos, ainda que non lo crean, este goberno é moito máis serio do que vostedes pensan, pero moito máis serio do que vostedes pensan. E, polo tanto, non vamos a apoiar esta moción. Por certo, xa me centrei no punto número 1, pero quero parar nos outros, rapidamente. Asistencia social estamos traballando máis que nunca. O compañeiro Quito Parada traballou estas semanas como creo que non se traballou moito tempo en ámbito de asuntos sociales, debido ás circunstancias e a realidade, pero un traballo importantísimo. Con, ademais, acordo de todo o goberno de aportar cartos a asuntos sociales, igual que temos cartos para aportar a Concellería de María López en Comercio, e xa puxemos en marcha a publicidade, vamos a poñer en marcha a plataforma, estamos con cursos de formación, porque iso é a liña de acción que xa estamos poñendo en marcha a favorecer a recuperación económica da Vila do Grove. Iso é no que nós creemos e pensamos. E se está traballando en ese sentido, se toman decisións no ámbito sanitario con Javi Caneda. Como que non? Claro que estamos tomando decisións. Pero, desde logo, miren, o punto 3, agora me estou perdendo, aí teño aquí, retribución dos compañeiros. Miren, a retribución dos compañeiros e compañeiras de todo o pleno que fagan con eles o que cada un considere. Eu, personalmente, xamais vou a anunciar os donativos, as donacións que fago os meus cartos. Xamais. É unha decisión miña personal e a miña forma de ver a política. Eu aí non me vou meter ahora. Que cada un de vostedes coas dietas que cobren non fai falta un acordo plenario. Fagan vostedes o que consideren. Faltaría máis. E se queren debatimos o 50% da rebaixa do salario. Debatímolo. Porque me parece tan demagóxico, tan populista e tan lamentable que creo que non merece a pena debatilo. Pero, desde logo, se consideran que isto é unha medida política, os políticos falando destes temas, creo que non vemos a política igual. Eu quero que a política se dignifique, que a política sexa vista polos ciudadanos como unha tarefa necesaria, como a xestión do colectivo, e defendín desde o minuto 1 e seguirei defendendo un político que lle dedica 24 horas a isto ten que cobrar. E, por certo, por traballar, eu non vin a nadie traballando durante este estado de alarma acordaran na súa empresa rebaixar o 50% do salario. Por lo tanto, non o vamos a facer. Eu non lle vou a pedir aos meus compañeros que cobran limpos, netos, entre 550 e 600 euros, que se rebaixen a 300 euros co traballo que están a facer. Por certo, Noemí Outeda, que cobra da Diputación aquí, cobra dietas por asistencia a plenos. Que lle digo, que elimine eso. O Juan Otero, que só cobra por asistencia a xuntas de goberno, comisións e plenos. Que elimine esas dietas. Ou Outeda, que temos aí, que está todos os días ao pé do cañón traballando no Concello do Grove e cobra, non chega aos 1.200 euros limpos, netos. E que lle pedimos? Que cobre 600. Ten un traballo que dedica as horas que non ten. O Ángeles Domínguez, que está cobrando en torno aos 1.600, 1.700 euros netos. Por que temos que rebaixarnos por normativa, por lei, 50% do salario? Eu cobro 2.500 euros. E lle digo que considero que estou ben pagado. Por qué? Porque cobro máis que a media dos meus veciños. Pero non son o que máis cobra do Concello do Grove. E a responsabilidade que asumo eu, ou calquera alcalde que me precedeu, ou alcaldesa, a responsabilidade que estamos asumindo como mínimo deberíamos de cobrar igual que o máximo que cobra o traballador que máis cobra do Concello do Grove. E non estamos aí. Hai hasta 5 ou 6 traballadores que cobran máis. Por que vamos a ter que rebaixarnos o salario 50%? É que non acaba de velo. Un brindis ao sol. Queda moi ben. Queda moi ben. E que? Para que? A ver, para que? Así vostedes se sienten contentos. Mira, ve que ben, estes cobran menos. Por favor, pero por que? Xente que lle está dedicando horas que non ten, porque a maioría deles non están liberados. Están compatibilizando o seu traballo con vir aquí. Que non. E xa lle digo, a ver se, por favor, me dá igual que de aquí ao 23 traigan
unha moción cada pleno con unha rebaixa, aínda que sea de 1 céntimo, dos salarios dos concelleiros deste goberno e concelleiras, que xa lles adianto que vamos a votar a todas que non, porque eso non favorece a dignidade da política. Vostedes aspiran a gobernar e aspiran a ter aquí, e lles adianto algo, e moitos de vostedes tiveron responsabilidade de goberno, os seus grupos. Cando están aquí saben perfectamente as horas que se dedican e isto ten que ser remunerado. Alguén que lle dedica tantas horas a unha tarefa ten que cobrar. Por lo tanto, en definitiva, non vamos a apoiar esta moción, porque primeiro, as medidas que se propoñen non van a resolver nada aos autónomos, comercios, hosteleiros do Grove. Nos apostamos pola reactivación económica, apostamos por líneas de acción tanto no comercio como no turismo, en outros ámbitos. Miren aquí que se suprima a taxa pola plaza, polos postos do mercado. Postos a nós non nos perdonan ni o primeiro céntimo. E temos que pagar 30.000 euros o ano polo mercado municipal. Carai, o sea, nós pagamos, por certo, por sorte, as traballadoras do mercado estiveron traballando todo o estado de alarma. E creo que algunhas bastante ben, ademais. Por tanto, é que isto non, porque a mí se me convenceran de que con isto solucionamos o problema económico do estado de alarma na Vila do Grove, mañán mismo tomamos a decisión ao goberno. Pero como goberno somos responsables, sabemos que se adoptamos esta medida non solucionamos nada fora, non solucionamos nada na nosa vila, e o que facemos é xerar un problema económico importantísimo no Concello do Grove, porque estamos eliminando 541.000 euros de ingresos. E iso non podemos permitir. Por lo tanto, retiren vostedes como lle dixo o señor Otero, poden retirala, pero desde logo, podemos falar e sentarnos, como ademais fixo a compañeira na mesa de comercio, para falar de medidas activas. Pero para tomar medidas de subvención, de bonificación, non nos chamen. E non vamos a chamalos porque por aí non vamos. Por aí non vamos. Por aí non vamos. Por lo tanto, creo que non podo ser máis claro na miña exposición. Abrimos novamente un torno de intervencións. Señora Castro ten a palabra. E perdón, sempre me confundo aquí porque vai un pouco máis tarde. Ben, ten a palabra e aínda, bueno, quedan 3 mocións do BNG, por tanto, abrimos un turno de intervencións, a ver se somos todos capaces de ser breves e para votala e continuamos co pleno. Moitas gracias, señora Castro. Mire, señor Cacabé, penso que se equivoca de largo co Partido Popular. E se vostede pensa que nós somos capaces de presentar unha moción sin haber cuantificado antes o que estamos propoñendo, dende logo que se equivoca por completo con nós. Vou deixar o tema das inversións da Xunta de Galicia para a moción da reactivación económica do bloque, que aí, por suposto, estarei encantada de falarlle de todas as axudas. Vostede me dice, sigue co tema da taxa máis baixa, das taxas máis baixas de todo o Salnés. Xa lle dixen no pleno pasado que nos tiñamos que sentar e mirar unha por unha porque a nós non nos dan as cifras como lle dan a vostede. Iso que estivemos revisando ordenanza por ordenanza e lle aseguro que non é nada deso. Pero como non ven ao caso e tampouco vamos a poñer con pouco tempo que temos a poñernos a estudiar taxa por taxa, cando queira nos sentamos. Mire, vostede escúdase en que, claro, 20 euros ou 60 euros a cada un, pois non lle supón nada total, pero claro, moitos 20 euros ou moitos 60 euros, pois, lóxicamente, fan unha avería orzamentaria no Concello. Fíxese. É como se en realidade non estivera, o sea, nos estivera dicindo a cada un de nós, me refiro aos que pagamos impostos, que non vos preocupedes que os vosos 20 ou os vosos 60 euros que podíades aforrar xa os gastou por vos. Xa me encargo eu de derivalos onde faga falla, porque total, con 20 euros hoxe en día ou con 60 euros, nada, no supermercado botarían tapatadas por comprar con semellante cifra irrisoria, un lixo. E resulta que vai vostede e xustifícase bueno, para escurrir o bulto, para lavarse as mans e nos pasan un informe para prácticamente non facer absolutamente ni unha sola proposta. Bueno, si fixeron unha, subir a taxa de auga, como xa fixo no pleno pasado.
E resulta que logo vende a moto dicindo que están a orquestar propostas para apoio ao comercio local, que está por ver se funcionan, e que aínda non teñen claro certas cousas que vostedes sae anunciando que nin siquiera son viables, non? Mire, cantos días levábamos de estado de alarma? 80, non? Pois ben, por unha banda, decirlle que por parte do Partido Popular, e me imagino que por parte dos outros partidos, como xa comentaron aquí, os da oposición, nos sentimos totalmente decepcionados pola maneira de proceder deste goberno. Porque, a pesar de que dende a primeira semana se lle solicitou a este goberno que contase cos grupos da oposición para o que fixese falla, ofrecéndonos incluso a formar parte do Comité de Seguridade que crearon a causa desta pandemia, cousa que vostedes sí, non se preocupe, pero logo resulta que non. É que non fixo nin o amago de contar con nós, un tema no que lle aseguro ten que estar por enriba de cuestións estritamente políticas, xa que se trata dun tema de seguridade municipal e nacional en o que, tendo a grave situación a que nos tivemos que enfrentar, o seu era actuar de xeito íntegro e contar con quenes representamos a case o 45% dos votantes deste pobo. Que para iso estamos aquí, señor Cacabelos. Eu non veño a pasar o rato. Estou aquí ao igual que os meus compañeiros porque representamos a quenes nos votaron nas urnas, cousa que vostede non acaba de entender. Xa sabemos que vostede está encantado de coñecerse a si mesmo, encántalle levar os méritos aínda das cousas polas que vostede nin move un dedo. Pero nestas cuestións non se trata de levar méritos, señor Cacabelos, se trata de seguridade das persoas, se trata da súa estabilidade, se trata do seu futuro, se trata de remar todos na mesma dirección, se trata de arrimar o ombro cando hai que arrimalo, e se trata de consensuar os procedementos entre todos. E trátase tamén de traballar conxuntamente para superar xuntos esta situación, na que, por desgracia, moitos o están pasando mal. E en vez de levar a cabo un plan que permita a adopción de medidas de reactivación económica ante a parálise que se está producindo, aprobando exencións fiscais como fixeron e están a facer en outros concellos, tratando de axudar a aqueles negocios que se viron obrigados a suspender a súa actividade como consecuencia do estado de alarma, vostedes non. Eso non vai con vostedes. E mire, xa yo dixen no pleno pasado, o preocupante é que, dada a nosa situación orzamentaria, estamos totalmente limitados porque vostede se dedicou a malgastar os cartos do noso concello. En lugar de paralizar obras que agora mesmo non son necesarias e destinar o mellor esos cartos para outras cousas que realmente si o son, como é tomar estas medidas, como é o de axudar a súa xente, vostede non. Vostede, encima, ameaza a quen o está pasando mal e que nin sequera sabe como vai a chegar a fin de mes. Pero vostede que se cree, señor Cacabelos? E mire, e me sabe porque hai persoas no seu equipo que demostran bastante máis empatía e me dá pena ter que generalizar polo aprecio que lle teño a esas persoas, pero lamentando moito é que vostedes non saben o que é ter unha empresa con empregados ao seu cargo, que tivestes que mandalos ao ERTE, que por desgracia casi 3 meses máis tarde aínda non cobraron un peso, e que ten tal cantidade de gastos fixos mensuais que o que cobran polo cese de actividade, e que vostedes saia presumindo de que os autónomos reciben unha aportación económica, é que non lle dan nin pa pipas, señor Cacabelos, e que encima se permiten o luxo de cuestionar a quen se queixa polo trato recibido polo Concello, e ningunear a todos e cada un dos empresarios, dos comerciantes, dos hostaleiros, dos bateeiros, dos mariñeiros, das mariscadoras e dos autónomos e incluso os asalariados do noso Concello. E sabe que? É que lle vou a contar o meu caso propio, e non me importa decilo, porque seguramente como a min se sinte identificado o 90% deste pueblo. Mire, desde o 1 de marzo ata o 31 de maio, sabe vostede canto facturou a miña empresa? Unha empresa na que somos 4 socios que tamén temos que comer, xa non digo pagar outras facturas propias, e que temos que manter a 10 empregados, e que aínda por enriba nos pillou cunha obra de ampliación. Pois mire, facturou 900 euros, fíxese, nun período de 3 meses. Ingresos xerados antes de que se decretase o estado de alarma, lóxicamente, porque tivemos que pechar as portas. E xa non lle cito gastos de hipotecas, de comida, pagos a proveedores, asesorías, etc. Lle cito solo, por exemplo, o gasto de luz mensual. O gasto de luz mensual mínimo que temos son 800 euros. E claro, seguindo a súa mentalidade, seguramente estará pensando, pois non haberte metido empresaria,
ou haberte dedicado a outros menesteres. E incluso haberá algunha mente retorcida que diga esta queixase porque lle interesa, como teño escoitado en moitas ocasións. Pero sabe que? É que se dá casualidade o que me interesa a min lle interesa ao 90% desta poboación, porque como a min vive desto. E como lle digo, toda a economía deste pobo xira en torno ao mesmo sector. Porque ata se viu que o parón do sector turístico foi capaz de parar a outros sectores tamén importantes, como para que sigamos dando a espalda ao sector turístico deste concello, ou aos comercios. E, por suposto, non vou a falar das perdas totais que se xeneraron en todas as empresas que tiveron que pechar no Grove. Perdas millonarias, señor Cacabelos. O outro día me decía o dono dunha depuradora, vostede que dice que traballaron arreo e tal, que estaban baixo mínimos, estaban desesperados, señor Cacabelos. Onte, falando con outra empresaria daqui do Grove, me decía que había deixado de ingresar máis de 50.000 euros nestos 3 meses. Multipliquen vostedes, señores, porque a min que de verdad que xa non me saen as contas, como para que sigamos, por certo, cousa que me parece fatal, que nos permitamos o luxo en algunhas ocasións de menospreciar a quenes nos dá de comer e consideremos apestados a quenes, por desgracia, tiveron a mala sorte de estar residindo nunha das comunidades consideradas a zona cero, como é Madrid. E como que nos permitamos o luxo incluso de invitálos a non vir. E teñamos que escoitar certas declaracións por parte de representantes do noso concello, pouco menos que invitándoos a non aparecer por aquí, amosando unha total falta de sensibilidade e, por suposto, arriscándose a que o cliente maioritario do noso pobo deixe de vir polas nosas actitudes de menosprecio. Lamentable é que me parece desta situación. E non se trata de que traian o virus, se trata de, aínda que queiramos tomar todas as precaucións do mundo, aprendamos a medir moito as palabras que se din, e sobre todo como se din. Porque xa me chamaron varios clientes dándome o toque polas declaracións abertas dos nosos representantes municipais. Porque a publicidade é moi boa, pero tamén pode ser moi mala dependendo de como se faga. Ou sexa que cortémonos todos un pouco e deixemos de facer declaracións a libre albedrío sobre cousas das que nos poidamos arrepentir. Está ben que tomemos medidas, todas as medidas de seguridade e precaución do mundo, pero ollo co que decimos e como decimos. A xente está esperando a que o Concello responda, a que o Concello se axude, pero como vostede é capaz de decir que aximar ninguna medida fiscal? É que o Concello ten que ter como mínimo un xesto hacia eles, e que ainda que non llo pida. Somos capaces de bonificar taxas, o que sí podemos facer é reducilas ao mínimo posible. Dubido que a lei se opoña a iso, de feito, así o regula. Pero claro, iso tampouco interesa facelo neste Concello. Sigue interesado en malgastar os cartos en outras cuestións. Sigue interesado en vender superávits por todo alto, pero non interesa reestructurar o presuposto. Reestructurar o presuposto para evitar que haxa ese superávit e se poidan crear axudas directas á nosa xente, como están a facer en outros concellos. Aquí o que interesa é subir impostos. Xa yo dixen outra vez, aquí interesa facer que se fai algo, pero non se fai nada. E ao final, o que ten que interesar é demostrar as cousas con feitos, e non con palabras, señor Cacabelos. Porque, como un día me dixeron, as palabras levas ao vento e ao final o que quedan son os pensamientos. Mire, nada máis que decir polo de agora. Moitas gracias. Ben, señor Outeiro. Tema aí... Ben, eu quería ser breve e contestarlle solo 2 ou 3 reflexións que citou anteriormente, pero poñéndonos na pel de calquer veciño, tense que dar conta de que este ano vai ser o ano que máis impostos pague no Concello do Grove. O ano que máis impostos pague despois do tasazo que hubo no último pleno, subindo o saneamento, subindo a depuración. Por lo tanto, todos os impostos foron crecendo e apareceron reforzos punitivos, como foi o caso do último pleno. Por lo tanto, este vai ser o ano onde a maioría dos veciños máis impostos paguen ao Concello do Grove da súa vida. E tamén é certo, pois, que este, efectivamente, fai a semana pasada, vai facer, ou esta semana que entra, fai o ano de que este goberno tomou posesión e este está sendo o goberno máis caro tamén da historia deste Concello.
vale? Entón, eso podemos poñer nunha balanza e dicirle aos veciños, miren, van ter vostedes este ano o ano que máis impostos paguen nas súas vidas, sumando toda a bolsa de impostos e tasas municipais, e tamén é o ano onde este concello está tendo o goberno máis caro da súa historia. Por lo tanto, non diga que non se pode rebaixar en ningún lado ou que non se pode minguar a presión fiscal que se lle fai a toda a actividade económica e a todos os veciños e a todos os habitantes deste concello. Por outra parte, vostede fala moito de que 80 euros non salvan a ninguén, 60 euros, un trimestre, un non sei que. Eu remitiríame a cando unha persoa se está sumerxindo, pois que a agua lle pase da rodilla á cintura, pois non pasa nada. E que subamos outro medio metro máis e chegue da cintura ao bigote, pois tampouco pasa nada, porque sigue respirando pola nariz. Pero aí, se subimos un centímetro máis, é a diferencia de que esa persoa poida seguir vivindo, ou esa empresa, ou esa familia, ou esa actividade económica, ese comercio, ou ese pequeno e mediano empresario, ou que, pois, fallezca, teña que liquidar, teña que cerrar e de en quebra. Simplemente ese un centímetro. Un centímetro, un pouco máis de presión fiscal ou de menos presión fiscal é suficiente, pois, para que teñamos un vivo ou teñamos, pois, un morto. Inda que para vostede, pois, sempre fala de que 100 euros o trimestre non é nada, que 200 daqui, que 600 dará, vai facendo así sumas e nunca é nada. Pero a veces é o suficiente ou bastante, pois, para pasar da vida, pois, á morte, falando en cuestións económicas e de viabilidade de unha empresa, dunha familia ou dun comercio, etc. Tamén é certo que vostede anunciaba cousas que despois se tiña que desdecir. Na súa etapa, esta última etapa mediática que está tendo, pois a veces eu creo que se equivoca, porque sempre é mellor antes de dar coas noticias, antes de dalas malas, mellor non dalas. Entón, antes de que vostede saíra dicindo que as praias do Grove non se iban a abrir hasta finais de xuño, como repiteu por activa e por pasiva, pois era mellor que non o dixera. Porque moitos hostaleiros e moita xente do sector da hospedaría pois me decía que tiña reservas anuladas, que tiña problemas para cerrar ventas, pois porque decía que como iba a vir o Grove en xuño se o alcalde estaba saindo nos medios dicindo que non iba a haber praias en xuño. E fíxese que terca é a realidade, que resulta que un mes antes xa, a finais de maio, pois xa estaba xente nas praias. E, por certo, cousa que sempre defendemos, porque para nós non aumentaba a perigosidade, non é máis perigoso estar nunha praia espallado, ademais con grandes praias que temos e moitas, ademais, e moi abundantes, non é máis perigoso estar nunha praia tendo as medidas de seguridade lóxicas e normais e sendo responsables que estar nunha beira rúa ou nun paseo todo ateigado de xente, como se ten visto durante estas fases, ou estar entrando nun comercio ou nun supermercado onde hai moito máis contacto de proximidade, ou usar un medio de transporte donde, pois, efectivamente, hai pois unha proximidade e un contacto de cercanía moito máis elevado, cando nos non víamos ningún perigo a maiores nas praias que cousas que estaban facendo habitualmente. E vostede, en vez de apoiar o turismo, a economía do Grove, pois facía todo o contrario. Facía vostede de asustador e facía de catastrofista, facía pois de espantapáxaros, en vez de espantar páxaros neste caso, espantador de posibles turistas e de posibles visitantes. Por lo tanto, no tema do que nos ciñe, que é a moción, eu creo que sería todo momento bo, pero este momento é importante
que se fixera un plan de revisión de todos os impostos e tasas. Ver cales son os servizos, o coste real dos servizos que se están dando, ver os usuarios deses servizos como teñen a disponibilidade, o gasto efectivo que fan, porque, como lle dixe no tasazo que meteu no tema da depuración, pois non é de recibo que se contabilicen por metros cúbicos, por exemplo, en vez de por habitantes dunha casa. Sí? Porque resulta que paga menos unha persoa, inda que consuma moito, que unha familia numerosa, que por ser numerosa, pois ten que consumir máis. Por lo tanto, inda que esa familia numerosa sexa moito máis efectiva, moito máis eficiente no gasto por individuo, pois individuos que derrochan, pois saen beneficiados, e individuos que apretan o cinto, pois salen perxudicados, cando non debería de ser así. Por lo tanto, era máis lóxico facer eso, un plano de revisión de todos os impostos e tasas e ver donde se pode apretar máis o cinturón, donde se pode afinar máis, donde se pode rebaixar esa carga fiscal a todos os nosos veciños, porque, por certo, como lle teño dito, o Grove, a diferencia de outros concellos, ten moi poucos kilómetros cuadrados e a población moi concentrada. Por lo tanto, dar servicios no Grove é moito máis barato que en outros concellos. Facer a recollida de lixo do Grove, ter a rede de saneamento, ter a rede de abastecemento de aguas no Grove é moito máis barato que concellos do rural, donde, ao mellor, coa metade de poboación que ten o Grove, pois ten unha dispersión e uns kilómetros cuadrados de concello moito máis enormes. Por lo tanto, eses servicios, ao mellor, son 3 ou 4 veces máis caros dalos aí que dalos nun concello tan concentrado e cunha población e unha extensión tan limitadas como este. E iso tampouco vemos reflexado por ningún lado. Por lo tanto, non diga que non se pode facer nada. Diga que é posible que haxa cousas desta moción que non cumplen exactamente a legalidade, pero para eso están os técnicos, para eso está a tesorería, a intervención e a secretaría para limar esas cousas, e diga tamén que sí, que se van a sentar e van a intentar adecuar os impostos, a carga impositiva, as tasas que ten este concello, pois o ano 2021 que estamos, e intentando facer tamén de efecto palanca para que axude a paliar os efectos perniciosos desta crise que nos ven con esta pandemia. Por lo tanto, non diga que non se pode facer máis do que se pode facer. E sigo yo repetindo, con respecto aos salarios dos concelleiros e dos liberados que ten o Concello, sí tamén se pode facer algún xesto. Sí que se pode facer algún xesto. Aí deixo na súa boa lógica, pero me gustaría que sacara, cando fala de outros concellos limítrofes, que tamén sacara o emolumento medio de todos os concellos limítrofes para facer que o Grove pois teña que se adecúe a eses ajustes deses gobernos que teñen outros concellos. E, por certo, nós non estamos tampouco a favor de que sexan os propios gobernos os que se poñan os soldos. Eso debería de ser, pois, por decreto, por lei, polo que sexa, pois tal concello con tal orzamento, con tantos habitantes, en tal rango, pois lle corresponde tanto, tanto, tanto. E non dar esa fea potestade que é que un alcalde se poña o soldo a sí mismo. Non nos parece algo de recibo, porque empeza a haber agravios comparativos e empeza a haber alcaldes pois que ao mellor cobran demasiado para o que fan ou para o orzamento que teñen, e outros pois que ao mellor non deberían de cobrar tan pouco, ou etcétera, etcétera. Entón, ese xardín é bastante complexo e, como digo, debería de ser unha instancia superior a que fixera tábula rasa e non dar esa potestade fea de que un se poña o soldo a sí mismo, un soldo que sae de todos estes impostos dos que falamos, de que sae de todos os veciños, que sale do orzamento dun municipal, que sale por tanto dos cartos públicos, dos cartos de todos. Xa vexo que a moción non vai a sair aprobada,
pero, xa digo, non sea agorero con eses 541.000 euros menos de ingresos que iba a perder o Concello, porque sabe que, ainda votando a favor desta moción, o Concello non vai perder eses cartos, porque a legislación non permitiría aplicar toda esa batería de medidas, senón que se aplicaría unhas medidas moi cortadas por a legalidade que hai actualmente nos concellos. Entón, nos seguiremos votando afirmativamente pola filosofía dese empuxe, dese ímpetu, dese plan de revisión de todos tasas e impostos, pero pois convidándoos a que ablanden un pouco e traten de pensar na economía deste Concello, nesa pouca capacidade de aguante que teñen moitas empresas e moitos comercios e moitos actores económicos, e facerlle ver que o Concello está en pro de apoialos e está de chegar hasta onde a lei lle permita chegar. Nada máis. Señor Outeiro, perdón, Otero. Non? Vale. Ben, nada, simplemente unhas pequenas reflexións. Pedíamos a retirada da moción, basicamente, para que o alcalde tomara nota e dixera vamos a convocar a todos os voceiros dos grupos municipais e vamos a tomar unha decisión ou traer novas propostas, aportar, vamos a mirar entre todos cal é a mellor salida, pero vemos que non tomou esa decisión, ou non sei se no tempo en que non estuve conectado dou esa coletilla, pero creo que non. Entón, a pesar de que consideramos o mismo que é incumplible moitas dos puntos desta moción, teremos os informes negativos seguramente e non se vai aprobar, o que estamos vendo, porque o PSOE non vai aprobalo, e vamos a apoiarla de todas formas para, eso, demostrar que estamos de acordo en que hai que aplicar algún tipo de medida, sexan estes ou sexan outras, hai que aplicar algún tipo de medida para axudar aos nosos veciños. Si lle diría ao señor alcalde que, por favor, non generalice ou non nos meta todos no mismo saco, porque creo que non escoitaría por parte pola nosa boca nin do noso grupo municipal falar mal das medidas que tomou este goberno en canto á pandemia. Creo que lle dixemos na reunión que estivemos con vostede ali que estábamos de acordo no traballo que se fixo en limpeza, no que se está facendo, no traballo que se fixo de información aos locais que abrían e que se mantían abertos, aos veciños, nos servicios sociais, incluso na materia educativa, traballo que están realizando. Vai ao meu recoñecemento tamén a Pili e a Quito por, sobre todo, eses dous servicios, Euteda no relacionado coa limpeza, pero iso non quita que podamos criticar que non se contou con ningún dos voceiros nin dos grupos municipais deste Concello. Recórdolle que o 17 de marzo, creo que 4 días despois de decretarse o estado de alarma, soubemos da creación dunha comisión de seguimento de alerta sanitaria, pedín personalmente polo grupo de voceiros se podíamos participar, a súa resposta foi respecto do comité reuniuse onte. A partir de aí valoraremos, depende da duración, referíase á alerta, reunirémonos a semana que ven. Sen problema, vos convoco. Creo que estamos todos agardando ainda a convocatoria desa reunión, non? O sea, 17 de marzo. Creo que nese aspecto non traballou ben, creo que puido ser máis traballar máis con grupos municipais e ternos informados, porque realmente, como dixo o señor Outeiro, non nos mantivo informados e despois dicía públicamente que sí. Entón, por lo menos, creo que estamos no noso dereito de poder criticar ese tipo de actuacións, o mismo que alabamos ou elogiamos o realizado polos servicios que antes relatei. Nada, simplemente eso, vamos a apoiar a moción polo feito de que seguimos reclamando que haiga unha mesa de diálogo, de traballo, para tratar de negociar unha saída económica conxunta. Esperemos que se digne a poder reunirse con todos e a tratar entre todos este tipo de asuntos. Nada máis. Moitas gracias.
Moi ben, gracias. Eu sí que teño que aclarar aquí 4 cousas rápido, breve, son as 11 da noite, nos queda unha hora de pleno e temos 3 mocións aínda que debatir do BNG. Por lo tanto, primer punto, señor Outeiro, mire, estude ben as cousas. Os soldos dos concelleiros xa están limitados por unha norma. Dependendo da poboación, hai un límite que non se pode cobrar máis de aí. Eso xa está regulado. Está regulado. Por lo tanto, entérese un pouco da cuestión. Segunda cuestión, mentira, señor Outeiro. Os veciños do Grove este ano van a pagar os mesmos impostos municipais, os mesmos tributos que o ano pasado. Non houve suba, non houve actualización e, como ben sabe, por favor, decir as verdades a medias ou insinuar é o peor que se pode facer en política. Claridade. O que se aprobou outro día vai entrar en vigor o 2021. 2021, polo tanto, este 2020 non é certo o que acaba de dicir. Non é certo. E se non é certo, para min está mentindo. En este tema concreto da cuestión dos orzamentos. E aí, señora Castro, mire, non, que non, por aí xa non lle paso. Primeiro, non banalice para nada os meus argumentos. E eu non serei empresario, nunca montei unha empresa, pero traballei en varias. E lle podo garantizar, dígame vostede se isto non é verdad, xa que puxo o seu exemplo, que repercusión nos gastos totales, conta de pérdidas e ganancias, que repercusión percentual ten en todos os seus costes os tributos locales. Porque eu en todas as empresas que traballín era o último dos problemas. O último. E lle podo garantir que na súa empresa o mesmo. E lle adianto, non creo que chegue a 1% dos costes totales dos gastos que ten vostede en pérdidas en ganancias cada exercicio. Non banaliza os meus argumentos. Non vaya por aí, estás equivocando. E además contradícese. Estánme dicindo que non valoramos e banaliza o meu argumento de que estamos a falar que o resultado real da súa proposta é un aforro de 40 euros para un comercio e 80 euros para un bar medio restaurante, me está dicindo que eso, xestos. E despois me pon exemplo de un empresario que falou con vostede que nestes 3 meses perdeu 50.000 euros de facturación. Pero vamos a ver, por favor, seriedade, señora Castro. Me está comparando 80 euros con 50.000. Por eso, a fondo me está dando a razón, señora Castro, é que non se entera. Aquí o que hai que facer é que un empresario que deixa de facturar 50.000 euros en 3 meses ten que acudir ás outras instancias. E vostede mesma acaba de poñer o seu exemplo, imagínome, e se non me desmentirá, esa baixada de actividade económica, esa baixada de ingresos, e para pagar os gastos que vostede ten durante eses meses, acudiría a un fondo ICO, verdad? Ou non? Ou non foi unha financiación ICO? Claro que sí, pois iso son as medidas do goberno de España, que vostede nada lle gustan. O ICO, os ERTES, as axudas aos autónomos. É que moitos me están dicindo que esa axuda de autónomos non me dá para pipas, non me dá nin para pipas. Cantas pipas podía comprar un autónomo coas axudas que lle dou o Partido Popular durante a crise do 2008? Cantas pipas? Digo eu, 0. Sabe por qué? Porque 0 foi a axuda económica que os autónomos recibiron durante a crise do 2008 xestionada polo Partido Popular, a 2012, 13, compañía. 0. Entonces, que me ven a decir? Se me están dando a razón, se vostedes mesmos están recoñecendo que 60, 80 euros non é a solución a un empresario, se están me negando, me está dicindo que a axuda de 900 euros que lle pode dar o Estado por non pagar a cuota de autónomo non lle dá para pipas, máis lle vai a dar os 80 euros que nos están reclamando a nós que lle perdonemos aos comerciantes do Grove. Seriedade, por favor, hombre, seriedade, que parece mentira que estén propoñendo estas cuestións con estes argumentos. E lle volvo a dicir, non banalizo os meus argumentos. Eu lle estou dando datos. E vostede, o que me está falando é de xestos, por certo, igual que o BNG, xestos. A xente non quere xestos, a xente quere acción. A acción e medidas. Medidas que reactiven a economía. Non quere axudas económicas de 80 euros, que non lle resolven nada. Xestos. E despois non acabo de entender a Esquerda Unida do BNG. Esta é a seriedade dos partidos políticos que temos no Grove. Saben que esta moción, ainda que aprobáramos, non se pode aplicar porque os informes técnicos iban a ir en contra dela, pero van a apoiar
por filosofía. O sea, aquí nos movemos por filosofía, por xestos e filosofía. Eu creo que a xente que aí fora nos está esperando, aos políticos, están esperando actos, decisións e accións. Non me están pedindo que lle rebaixe 80 euros dos tributos municipales. Me están pedindo axudádenos a reactivar a economía do Grove. E iso non se fai con 80 euros. Que parece mentira. E se tan empresarios son moitos dos que aquí falan e presumen, parece mentira que me estén dando estes argumentos, por favor. Despois me di, paralice vostede obras. Pero que me está dicindo, home? Pero vostede pensa que un concello pode paralizar obras, señora Castro, perder as subvencións e os cartos, dedicar esos cartos a outras cousas. Pero que vostede non sabe do que está falando, por favor. É que parece mentira, señora Castro. Por favor, home. Seriedade. Por lo tanto, mire, o goberno é unha entidade e agora esperamos, eu de verdad, vou a calar. Vou a esperar as mocións. Estou esperando o punto 8 donde o BNG solicita un plan galego de reactivación económica para que vostede que ten información privilexiada de Feijóo directamente nos anuncia todas as medidas económicas que a Xunta vai a sacar, porque nadie as conocemos. E os empresarios tampouco, os que falín tampouco, nin en Groves, nin os empresarios, nin os hosteleiros, nin os restauradores. Pero bueno, estamos todos esperando o seu anuncio. Fálame que temos que ser responsables os representantes municipales con eso do turismo que ven de fora porque podemos prexudicar moito ao sector. Que me está falando? De Feijóo? Cando Feijóo decía que sí, espera moito turismo, pero ten medo que os de Madrid, cando veñan, iso tuvo que rectificalo, poden ser unha vía de contagio. Iso foi Feijóo. Eu en ningún momento falín da xente de fora da provincia de Pontevedra nin de Galicia. Me sorprende o señor Outeiro que di, eu anunciei, claro que as praias non se abren hasta xuño, porque no Grove nunca se abren hasta xuño, oficialmente, socorristas, limpeza, balizamento. Calqueira pode ir á playa cos 365 días do ano, faltaría máis. Pero as playas, oficialmente, entérese, señor Outeiro, non se abren hasta final de xuño todos os anos. Ahora nos entrou a todos unha ansiedade de ir á playa, que está moi ben, aí están. Toda a semana pasada, este fin de semana, disfrutamos das playas de todo o Grove. Ahora nós, como goberno, hasta finales de xuño nunca abrimos oficialmente as praias. Me está dicindo que moitos perderon reservas, por certo, se supón que a día de hoxe ninguén fora de Pontevedra pode vir ao Grove. Quere dicir que a xente que ven de día a disfrutar da playa aquí, de Pontevedra, de Vigo, de Lalín, claro que fan reservas, pero que de fora de Pontevedra a día de hoxe non pode vir ninguén. Ninguén. Por lo menos, eso é o que marca as fases en que estamos vivindo. Por tanto, me está dicindo que o Cacabelo se anuncia as playas e iso, se están contradicindo vostedes mismos. Me están dicindo que hai que habilitar axudas, que isto está fatal, e por outra vez, vostedes mismos me están dicindo que, joder, non digas unhas cousas porque non vai vir o turismo que xa quere vir. Pero en que quedamos? En que quedamos? Eu non falo por min, falo da señora Castro, que este fin de semana salía na Voz de Galicia dicindo que as reservas estaban recollendo e chegando a un punto no mes de agosto igual ao do ano pasado. E que a segunda quincena de xullo estaba empezando a recuperar e a primeira quincena de xullo, bueno, sempre igual, é un turismo de última hora. Palabras entrecomilladas na Voz de Galicia este fin de semana a señora Castro, que falaba como empresaria. Respeto e me parece moi ben. Aproveito esa declaración para dicirlle que considero que tal como vai a curva hoxe, non opinaba o mesmo fai 15 días, hoxe eu son máis optimista, moito máis optimista do que fai 10 días. E seguramente dentro dunha semana, se non hai o rebrote que eu tanto temo, lle digo que vai a ser mellor. A semana que ven vai haber mellores expectativas. E se isto sigue así, vamos a ter un verano no Grove, no Salnés, en Pontevedra, en Galicia, bo. E aos datos me remito, vostedes, os empresarios, son os que nos están trasladando eses datos. Por lo tanto, ni me contestaron as dúas preguntas que lles fixen, pero xa podo saber a resposta. De solución 80 euros o problema económico a calquer comerciante autónomo hostelero do Grove? No. Porque se me están falando de 50.000 en 3 meses que perdo, 80 euros, se me está dicindo que a axuda económica aos autónomos que lle dá o Estado non lle vale ni para pipas, que lle vai a valer os 80 euros que me está pedindo vostede que lle demos aos empresarios do Grove?
A pipa non, nin pa a cáscara dá. Por favor, home, seriedade. Por lo tanto, non me contestan a esa pregunta. E dúas, non me contesta de onde sacamos para o orzamento municipal os 540.000 euros que propoñen vostedes con estas bonificacións e rebaixas. E, por certo, remato, déxense xa de falar de filosofías, de xeitos e de intencións. Isto é política, é xestión e toma de decisións. Con filosofía e con xestos non se fai nada, nada. Iso non é a que a xente nos pide. Vostedes o que queren son xestos políticos para conseguir a palmadilla na espalda. Eu, a experiencia que teño, non necesito eso. Necesito intentar non equivocarme e que o goberno non se equivoque nas medidas que queremos tomar. E por eso estamos analizando as medidas que queremos tomar. Iso é a nosa obsesión, intentar equivocarnos o menos posible nas accións, non en estas cuestións que trasladan vostedes. Volvo a insistirlo e ahora xa o digo máis convencido que antes, porque non teñen argumentos. No a esta moción. E hoxe me acaban de dar un aprendizaxe moi importante. Temos que facer o contrario do que vostedes solicitan en isto. Se facemos o contrario do que solicitan aquí, estaremos acertando a sociedade do Grove. Porque isto non vale para nada. O acaban de decir todos vostedes. Xestos, filosofías e boas intencións. Punto. Para nada. Por tanto, compañeros de goberno, o contrario do que pon aquí é o que temos que facer porque acertaremos. Así pois, procedemos á votación. Señora Castro, ten a palabra última, por suposto, porque é a ponente da moción. Pídolle moita brevedade porque ainda nos quedan 3 mocións. Que non me iba a ceder a palabra, señor. Xa pensei que non me iba a ceder a palabra. Mire, para empezar, lle vou a decir que non fai falla que vostede me grite, porque ainda que non estamos na mesma sala, eu penso que nos escoitamos. Discúlpeme, é vehemente a miña, non lle grito, é a forma miña de expresarme, son moi vehemente. Sí, pero a vostede podelle gustar máis ou menos o que eu lle digo, pero eso non lle dá dereito ningún, e repítolle, escoíteme ben o que lle digo, non lle dá dereito ningún a levantarme a voz. E se lle quere gritar a alguén, vai a gritar a donde lle pete. Pero a mí, non. Señora Castro, non tome por aí, non lle estou gritando a voz, non lle estou levantando a voz. Estou sendo é que xa non é a primeira vez que o fai. E non lle vou a seguir consentindo. Pois controle vostede a súa vehemencia, señor Gacabelos, porque non lle vou a consentir. Señora Castro, bueno, se quere tomar así, disculpe, porque está tomando a nivel personal, e isto é política, eu tomo sempre máximo respeto personal a todos e a todas. Política sí, pero respeto ante todo. Política sí, pero respeto ante todo, xa non é a primeira vez que mo fai, señor Cacabelos, e non lle vou a consentir. Dito isto, permítame pechar a moción. Miren, se dá casualidade que aquí no Grove hai case 1000 empresarios solamente dedicados a comercio, hostalería e outros servicios. E aínda que vostedes non queiran velo, as perdas son considerables. En lugar de amosarse sensibles ante tal situación, establecendo medidas anticrise, pois nós collemos e directamente non interesa. E vostede sigue dicindo que non lle fale de filosofía, nin de xestos, nin nada. Mire, en lugar de dar un paso máis no compromiso do Concello por paliar dentro das nosas posibilidades os prexuízos económicos aos que nos temos que enfrentar, nós non. Nós estamos a velas vir e a deixalas ir. É que me asombra de verdade todo isto. É que de verdade que non hai ninguén neste Concello que teña sentido común. Para vostede é moi fácil decir ide a Xunta de Galicia ou o Goberno Central, que son os que teñen os cartos, lanzando balóns fora. E o alcalde deste Concello para que está, señor Cacabelos? Para seguir sentadiño vendo como as cousas pasan sen facer nada para que deixen de pasar? Un alcalde, eu penso que ten que axudar aos veciños e ter un mínimo xesto, que ainda que a vostede non lle guste, ter un mínimo xesto hacia eles. E que nos sentimos solos como empresarios, señor Cacabelos. Se vostedes non son capaces de chegar a adoptar medidas beneficiosas para o noso Concello, séntense con nós, home, que malo será que entre os 17 que somos non saian cousas interesantes. É que vostede se adica a despilfarrar os recursos de ter con quen falar. Vostede se lo guisa e vostede se lo come.
encima nos toma pelo a todos. Encima sale en estilo Chávez, aló presidente, dando un discurso de 2 horas para non decir absolutamente nada. Pero, quen é o alcalde aquí? Cal é a labor dun alcalde? Un alcalde ten que recibir a xente, a todos e cada un dos veciños que veñan a presentarnos os seus problemas e a tentar de darlle solución, non a tomar notas por tomalas e non a facer nada por solucionar os problemas. Pero vostede, para vostede é moi fácil decir eso é cousa da Xunta, pero un alcalde ten que atender a súa xente e ir da man se fai falla para solucionarlle os seus problemas e deixar de lanzar balóns fora, señor Cacabelos. Mire, vostede, que se presupón que ten vocación de servicio público, ten que traballar para resolver esos problemas, resolver os problemas dos seus veciños. Non pode ser que cheguen ao Concello e saian daí coa sensación de non ter con quen falar. E resulta que seguimos cos ERTES sin cobrar. Resulta que siguen pechando empresas importantes no noso Concello. Unha delas non fai nada, fai días, que afecta directamente a 1.150 familias grovenses, que ademais aquí do Concello do Grove. Vostede que fai? Nada. Escudarse en informes técnicos ou dicir que xa o estudiará. Justificarse que todo o equipo de goberno traballa durante 8 horas, cousa, de verdad, que algúns nin siquiera se asomaron, pero bueno, xa non vamos a entrar en eso. E vostede o único que justifica é o ben que gaña o seu salario. Encima, lle chama demagogos a quen se reduce o seu salario. Vamos, non sei como tomarían esas medidas o seu amigo Abel Caballero e o seu xefe Gonzalo Caballero, porque, mire, teño aquí un titular: Abel Caballero renuncia a la mitad de su sueldo en abril como gesto ante el COVID-19. E Gonzalo Caballero sale en un Twitter dicindo: a vez hai actos que sen solucionar o grave contribúen a amosar o noso compromiso. Donarei o 50% dos meus ingresos dende que se decretou o estado de alarma para a loita contra a crise xerada. E vostede chamalle demagogos. Ainda por enriba, dice que hai xente neste Concello que cobra máis que a vostede. E lle vou a dicir unha cousa, señor Cacabelos. Mira, teña vostede un mínimo de respeto a quen se pasou anos estudiando unha oposición para o Estado, cousa que vostede non fixo. E non menosprecia a labor de quen sí se gaña o soldo día a día pola súa formación. No se oye. Beatriz, activa el... Un pouquiño máis de respeto, señor Cacabelos, un pouquiño máis de respeto, porque hoxe en día calquera é político, pero conseguir unha oposición para cobrar un soldo que cobran non é tan fácil, ou sexa que non se compare, faga o favor. Mire, vou facer unha comparación, acórdase vostede dos debuxos animados aqueles de Tío Gilito? É que me recorda tanto a aquel pato nadando entre os cartos, metido na súa cúpula, olvidándose do que pasaba fora. Oxalá, señor Cacabelos, vostede non teña que pasar pola situación pola que están pasando moitos agora mesmo. Oxalá vostede non teña que traballar nunca en hostelería ou nunha batea ou se teña que levantar ás 5 da mañán para ir a traballar. Oxalá non teña vostede que pasar as 24 horas pendiente do seu negocio, do seu negocio. Déixame terminar, se é tan amable. Breve, por favor, porque termino, remato. Vostede ten o que quere e non sabe o que pasalo mal, señor Cacabelos. Se algún día o soupo, penso que xa olvidou. A xente aguanta, e vostede segue tensando a corda. E a xente está asfixiada, señor Cacabelos, asfixiada. E xa veremos o que aguanta, porque ao final non vai haber cartos nin para pagarlle a vostede nin aos seus compañeiros. E agora é alcalde, pero mañán pode deixar de selo, non se olvide. E a xente, ainda que pareza que non, ten memoria. Fágame caso, e non abandone a xente que o necesita, que vostede sigue empecinado en decir que aquí non pasa nada e todo vai fenomenal. Teña un mínimo xesto, que é o único que lle estamos pedindo, señor Cacabelos. E remato xa. Ben, votamos. Votos a favor da moción do Partido Popular en materia fiscal para a crise do COVID-19.
3 Partido Popular, 2 BNG e 2 Esquerda Unida. Sí. Votos en contra. Perdón, Javier. Quería confirmar os votos a favor do Partido Popular, Bloque Nacionalista Galega e Esquerda Unida. Correcto. Ben. Sí. Ben. Votos en contra. Partido Socialista. Os 10 do Partido Socialista. Por lo tanto, queda rexeitada a moción. Pasamos agora ao punto número 6. Son as 11:22. Ás 12 isto remata, estemos donde esteamos. Por lo tanto, quedan 3 mocións. Dependerá de nós que sexamos quen de leválas adiante. Punto número 6. Expediente 1046/2020, moción do BNG sobre a derrogación da Lei Montoro. Señor secretario, para dar lectura do ditamen da comisión. Muchas gracias, señor alcalde. Pasamos a dar conta do ditame da Comisión Informativa na sesión do 26 de maio de 2020. Dase conta do extracto da parte dispositiva que se propón para o Pleno, que é instar a Xunta de Galiza a dirixirse ao Goberno do Estado para exixir a derrogación da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financeira, Lei Orgánica de 2012 de 27 de abril, nesta situación de grave crise para que deste xeito se poidan destinar os recursos dos concellos a políticas activas de emprego, solidariedade e reactivación económica. Logo de someter a citada proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, ditaminou-na favorablemente por 6 votos a favor dos concelleiros dos grupos municipais do BNG, SDG, PSOE, Esquerda Unida e unha abstención da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois ten a palabra, cal vai a ser... A ver se salimos daqui. O voceiro... Quen pide a palabra do BNG? Señor Outeiro. Ten a palabra. Sí, pois casi xa non vou a ler a moción porque como estamos xa moi apretados na cuestión do tempo, pero bueno, é simplemente retirar unha lei de fai 8 anos que se fixo pois nunhas circunstancias enrevesadas, pero na que se, como sempre, pois o peixe grande pois sempre castiga o peixe pequeno, e neste caso os paganos desta lei foron os concellos que non manexan máis alá do 10-12% do que é o orzamento público, os que están máis cerca da poboación, os que dan os servizos de proximidade, os que están máis en contacto coa realidade e cos seus veciños e os seus administrados, e se lle puxo un corsé do 3% para o tema de endebedamento e un corsé que está facendo algo contraproducente, que é que os concellos non poidan desenvolver todas as súas potencialidades, un corsé posto desde Madrid, desde a case instancia máis lonxana para pois, como dixen antes, pois os concellos que son os que teñen que dar pois servicios fundamentais e elementais que teñen proximidade, que coñecen mellor que a ninguén pois a realidade do física e a realidade social e a realidade da administrativa do territorio que presta en servizo. Polo tanto, non é de recibo que 8 anos despois se siga encorsetando ainda os concellos que non poidan dispoñer dos seus remanentes, que non poidan dispoñer dos seus superávis, que non se poidan endebedar para facer fronte a situacións de emerxencia como esta, e, pois eso, unha lei que xa levamos anos con outro color político no goberno do Estado e que sigue sin botar abaixo. Por lo tanto, é simplemente pois sacar esta lei, este peso, este corsé, esta camisa de forza que se lle puxo aos concellos
cando o problema grave da débeda do Estado non é a débeda dos concellos, que de feito hoxe en día pois parece que non chega nin ao 0,5%, senón que é realmente da administración do Estado e de certas administracións moi lonxe, onde toman decisións moi lonxe dos cidadáns e que si realmente son as causantes desas grandes débedas. E, curiosamente, se había un concello que realmente representaba case a metade de débeda de todos os concellos, era precisamente o Concello de Madrid, con un goberno, ademais do Partido Popular, que foi o que disparou a débeda dese concello a zonas estratosféricas e que, por culpa de concellos como o de Madrid, pois pagaronas todos, non? Por lo tanto, non me estendo máis e pedir eso, que se pida a retirada desta lei. Nada máis. Moi ben, señor Otero. Bueno, xa non é a primeira vez que esta moción esta petición ven a pleno. Creo recordar no 2013, en outubro de 2013, presentáramos unha foi rexeitada naquel momento polo goberno tripartito do PP, PGD e AMECA. 3 anos despois, en novembro de 2016, volveu a pleno outra moción neste senso, levada tamén por nós. Dese momento saleu favorable cos votos do Esquerda Unida, PSOE, BNG, PGD, incluso coa abstención do PP, porque xa non estaba gobernando, pero coñecían xa a problemática que estaba causando nos nosos concellos. E hoxe volvemos a trasladar a tratar este asunto, pero esta vez considero que si vai a ter un recorrido, porque cabe recordar que a derogación da coñecida Lei Montoro xa estaba na axenda está na axenda do grupo do goberno de coalición. O sea, era un dos puntos de acordo entre PSOE e Unidas Podemos. Lógicamente, esta pandemia fai que teña que acelerarse este proceso e poder usar os cartos dos superávits para intentar que as administracións poidan axudar no máximo posible aos veciñas e veciños e, sobre todo, poder dispoñer deses cartos para poder prestar os servicios públicos esenciais, non? Creo que agora mesmo xa se habilitou que unha parte se pode utilizar. Lógicamente, temos que poder utilizar todo ese superávit. Outro día falaremos de como se calan moitos concellos ese superávit, que basicamente ven por falta de realizar as inversións ou que se tiñan concretadas e, ao final, resultan estas circunstancias, pero, bueno, quero recordar tamén que a propia Federación Española de Municipios e Provincias, na que se topan todos os alcaldes e alcaldesas de España, xa estiveron, o sea, están de acordo con tomar esta medida, esta derogación da Lei Montoro, e así o van a transmitir a través dunha proposta para a reforma da regra do gasto, elaborada pola Comisión de Facenda da propia Federación, pero creo que quedou no aire ou quedou aprazado por petición dos voceiros do PP nesa comisión, nesa ejecutiva da FEM, pero esperemos que siga adiante, que realmente se derogue canto antes. En definitiva, vamos a apoiar a moción e queremos que esos cartos se destinen ao uso dos servicios públicos e a axudar aos nosas veciñas e vecinos. Nada máis. Gracias. Señora Castro. Vale, sí. Bueno, hai que lembrar cando esta lei se puxo en marcha como estaba a situación no noso país, o déficit público 10%, España estaba prácticamente en quebra. O goberno de Rajoy conseguiu baixar o 2,5%. As porcentaxes non nos din nada. España tiña daquela un déficit de 100.000 millóns de euros. Por lo tanto, naquel momento era necesario tomar este tipo de medidas. Poida que efectivamente esta lei quedase obsoleta e que reduce moito a capacidade de gasto que teñen concellos.
En canto á utilización do superávit, hai que lembrar que o goberno de Rajoy xa pactara no 2018 coa FEMP o permitir a utilización do superávit orzamentario para mellorar a calidade de vida dos veciños. En todo caso, que eu saiba, a FEM anunciou o 20 de abril un acordo co Goberno Central para permitir aos concellos utilizar este superávit no proceso de desescalada. Agora toca ver se o Goberno o implementa. Nos decir que vamos a apoiar esta moción, como igual que a moción anterior tratábamos de botar unha man aos nosos veciños, neste caso entendemos que deste xeito se poida liberar certas cantidades económicas que contribuían así a paliar a crise na que estamos sometidos. Nada máis. Moitas gracias. Pola nosa parte, dicir que estamos totalmente de acordo co que hai proposto. De feito, xa o temos reclamado en máis de unha ocasión aos diferentes organismos, FEGAM, FEN, Xunta, Estado. Por lo tanto, vamos a votar a favor da mesma. Señor Outeiro. Sí. Sí. Pois, nada, agradecer pois o apoio recibido do resto dos grupos políticos. Pouco máis, recordar que a maior parte, a grande parte da débeda que contraída polas administracións, como digo, é de altura, tanto do Estado como das comunidades autónomas. Comunidades autónomas tamén como a galega, gobernada por Núñez Feixóo, onde o incremento da débeda nos últimos anos foi espectacular. Decir tamén que non é o obxecto desta moción, non? Pero que vai ser insostível a largo plazo un Estado como o Estado español, donde pasou de ter concellos, diputacións e Estado a meter as comunidades autónomas sin sacar as diputacións, meter competencias de comunidades autónomas sin sacalas do Estado, como é posible que con transferencias xa en todas as comunidades siga habendo ministerios vacíos de contido, como que teñen xa todo transferido ás comunidades autónomas, como é cultura, como é agricultura, como é pesca, como é moitísimas, sanidade mesmo, moitas cousas donde o Estado só tiña que ser un mero coordinador e, sin embargo, sigue tendo ministerios enteiros con toda unha carga de personal e con todo un aparatamen que non é lóxico. E, ademais, que tamén temos outra administración superior, que é a Unión Europea, polo tanto, estamos sostendo 5 administracións e eso todo, algún día habrá que redimensionalo e cargar as tintas donde é necesario e donde non o é, pois aí é onde hai que realmente recortar. E, nomeadamente, como digo, no Estado, diputacións, etc. Entón, eso, agradecer o apoio de esta moción e esperemos que antes de que acabe o ano pois os concellos teñan este balón de oxígeno que poidan, antes tamén de que acabe o ano, porque agora vamos a estar pronto no verán e xa veremos o que pasa, e teñan esa capacidade económica pois para afrontar os efectos desta crise. Nada máis. Moi ben, pois procedemos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade, verdad? Sí. Ben, pasamos entonces, queda aprobada, punto 7, expediente 10.047/2020, moción do BNG sobre a lingua galega. Señor secretario. Sí, un segundo. Dase conta da moción do BNG sobre a lingua galega dictaminada pola Comisión Informativa o pasado 26 de maio de 2020. O extracto da parte dispositiva di solicitar do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar a Xunta de Galiza e a Real Academia Galega a ampliar
ao ano 2021 a dedicación do Día das Letras Galegas a Carballo Calero. Segundo, dirixirnos á Xunta de Galiza para que todos os membros do Goberno galego respecten a legislación vixente e empreguen a lingua galega en todas as súas manifestacións públicas, nomeadamente o seu presidente. Terceiro, instar a Xunta de Galiza a que adopte medidas económicas extraordinarias para apoiar o sector da cultura do libro galego. Cuarto, instar a Xunta de Galiza a derrogar o Decreto 79/2010 do 20 de maio para o plurilingüismo no ensino non universitario de Galiza e elaborar un novo marco legislativo que conte co consenso das forzas políticas do Parlamento galego. Quinto, instar a Xunta de Galiza a restituir o orzamento recortado durante os últimos anos, incrementando as partidas dirixidas á defensa e promoción da lingua galega e tamén as necesarias para implementar a Lei Paz Andrade. Sexto, o Concello de Ogrove promoverá a realización de campañas de dinamización lingüística e promoción do uso da lingua galega en diferentes sectores, dando especial importancia á infancia e á mocidade. Logo de someter a citada proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, esta ditaminou favorablemente por 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras dos grupos municipais do BNG, PSDG, PSOE, Esquerda Unida e unha abstención da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Outeiro. No? Sí, Sí, sí. escoitaseme. Sí. Vale, pois a parte expositiva penso que por premura do tempo tamén xa non vou a relatala e como os 6 acordos xa os citou o señor secretario, eso, o único informar de que esta moción está claro que era de cara a que fora anterior ao Día das Letras Galegas, pero como non houbo pleno, ou mellor dito, o único pleno que hubo foi o pleno urxente polo tema do tasazo do saneamento, e entón non ven totalmente a destempo porque a maioría das cousas que se piden aquí son non se cinguen ao Día das Letras Galegas e máis, como este ano foi un ano atípico, pois o primeiro punto pois ten máis sentido todavía porque pide prorrogar este Día das Letras Galegas para o ano que ven a figura de Carballo Calero. Entón, sin estenderme moito máis, pois pasamos a debatir. Ben, señor Otero. Ben, nada, brevidade, simplemente que compartimos todos os puntos desta moción, lógicamente vamos a apoialo indudablemente, o sea, non hai, vai nos atopar sempre en calquera moción que defenda a nosa lingua, vai nos atopar sempre do seu carón, creo que xa é coñecedor da nosa teima, incluso con moitas críticas e denuncias ante cartelerías locais postas en lingua castelán. Temos que, entre todos, defender a lingua e máxime os cargos públicos do noso Concello, incluso os autonómicos. Debería ser a lingua oficial e debería ser a única lingua que se debería comunicar, cando menos, co povo galego. E, lógicamente, que se permita darlle eses honores a Carballo Calero no 2021, o que impideu esta pandemia, pois tamén estamos de acordo. Nada máis. Moitas gracias, señora Castro. Sí. Pois que non va. A ver, agora? Agora. Sí. Eu lle pediría ao BNG a posibilidade de votar por separado os puntos, porque ainda que poidamos estar de acordo con algúns, pois hai outros nos que temos que facer certos matices, non sei se é posible. Sobre todo, por exemplo, no primeiro punto, poderíamos estar de acordo. Tamén temos que decir que realmente a Xunta de Galicia non é a que ten a competencia de outorgar o Día das Letras Galegas, senón que é unha competencia única e exclusiva da Academia. E é, polo tanto, esta institución que ten que decidir prorrogar o ano Carballo Calero, que xa digo que por nós non hai
non hai ningún problema. No tocante aos seguintes puntos, bueno, decir que falan de que vostede, o sea, de que o presidente Feixóo que non se dirixe de forma habitual en castelán, perdón, en galego. Home, eu normalmente o que teño entendido é que se expresa normalmente en lingua galega e que lóxicamente defende e promociona a nosa lingua. Cando utiliza o castelán é porque ás veces en virtude da importante consideración que as súas medidas teñen no resto de España, fai non castelán, que tamén é a lingua cooficial en Galicia. Tamén hai que ter en conta, eu sempre o defenderei, que se temos diante un público que non é galego falante, o lóxico por respeto é que nos dirixamos a él en castelán, que ao final nos entenden todos. A mí pareceríamos unha falta de respeto chegar a outra comunidade na que me convocan a min e saben perfectamente que eu non son da mesma comunidade e me falen un idioma diferente, sobre todo porque non teño por que falar castelán nin vasco, por exemplo. Entón, non creo que cada vez que o noso presidente se utiliza a lingua en castelán sexa por un menosprecio a lingua galega. Con respecto ao punto número 3, o plan de reactivación do sector da cultura leva como medida número 1 as medidas de apoio ao sector do libro. De todos os xeitos, convén lembrarlle ao BNG que falar da lingua galega é moito máis que o importante sector do libro. Están esquecendo totalmente o mundo da creación audiovisual, do teatro e as artes escénicas, os medios de comunicación, as tecnoloxías da información e o coñecemento. No punto número 4, o decreto cumpre este ano 10 anos da súa posta en funcionamento. Os índices de competencias educativas en coñecemento falan de que en galego está o 2,77, en castelán o 3,04 sobre 5. Sería importante que expliquen que é o que se está facendo mal no decreto que regula a aprendizaxe do galego no ensino. O punto, francamente, non o podemos aceptar. E con respecto ao punto número 5, a Xunta, en tempos de crise provocada, non vamos a entrar por quen, pero tivo que axustar os orzamentos en moitas áreas. Nos últimos anos os orzamentos foron recuperándose paulatinamente. Neste ano está previsto que pasen a 12 millóns de euros. Para a aplicación da lei Paz Andrade disponse dunha cantidade considerable. O PP, eu penso que está instalado na modernidade, parece que seguimos co mesmo mantra de que o PP rexeita o galego, cousa que a verdade é que non compartimos. E o punto número 6, concordamos en que se faga, estamos a favor de promover o uso na infancia e a mocidade. Por lo tanto, lle pregaría se hai posibilidade de votar os puntos por separado para poder aprobar esta moción. Moitas gracias. Antes de darlle a palabra ao señor Outeiro, comunicar que nós vamos a votar a favor da moción. Señor Outeiro. Sí, agradezo o apoio recibido para a moción e decir que, igual que as súas anteriores, as mocións hai que votalas xuntas. Eu lembrome de pedir divisións de mocións, de puntos, de partidas, tanto ao PP como ao PSOE neste Concello, e nunca se separou nada. Nunca se separou nada. A moción é clara, diáfana, unha aposta era para o mes de maio, hoxe é 1 de xuño, pero bueno, como diu dita, hasta o 40 de maio, pois estamos ainda antes do 40 de maio, entón estamos no mes das letras e pois pedimos o apoio para esa defensa, non? Con respecto á defensa acérrima que fai, eu estou falando de rodas de prensa onde o presidente da Xunta pois empregaba maioritamente o castellano ou o español, cando pois nas rodas de prensa de outros dirixentes de outros lados pois dan as súas rodas de prensa pois no idioma que representan e xa se subtitula e xa o traducen os diferentes medios que o están grabando, sexa en Europa, ou sexa en Latinoamérica, ou sexa donde sexa, ou en China. Cando alguén dá unha roda de prensa, pois ten que adoptar o idioma da autoridade que representa, ni máis ni menos, non? Por lo tanto, non entendemos cando, de repente, ao inicio desta crise, pois parece que
pois o COVID era un asunto solo por os españoles e os galegos estábamos desaparecidos de boca do seu presidente, non? Non me parecía algo extraño, cando menos. Por lo tanto, eso, agradecer o apoio recibido do resto dos compañeros de corporación e para non engulir máis tempo, pois, se podemos pasar a votar. Pois así o facemos, entonces. Procedemos a votar a moción presentada polo BNG sobre a lingua galega. Votos a favor? El Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego, Esquerda Unida, aquí está tamén, correcto. Ben. Abstencións? Partido Popular, Desde o Partido Popular. Queda aprobada, polo tanto, por maioría. ¿Sí? Pasamos ao punto número 8. Lembro que quedan 13 minutos de pleno. 13. Son as 23:47, polo tanto, expediente 1048/2020, moción do BNG para a elaboración dun plan galego de reactivación económica. Ten a palabra o señor secretario por o dictamen da comisión e a continuación o señor Outeiro para defender a moción. Señor secretario. gracias. Procurei ser breve polo pouco tempo que queda, entonces pasamos directamente a ler o extracto do ditame da comisión, en cuxa parte dispositiva indícase instar a Xunta de Galicia a iniciar a elaboración dun plan galego de reactivación económica consensuado con todas as administracións, forzas políticas, asientes e sectores sociais. Este plan debe delimitar claramente as competencias das distintas administracións para evitar duplicidades e valeiros no emprego dos recursos públicos. Segundo, instar a Xunta de Galiza a elaboración con urxencia de un plan galego de axudas que complemente as medidas do Estado e autónomos e PEMES. Terceiro, instar a FEGAMP e a Xunta de Galiza a exixir a derrogación da Lei Montoro para permitir que os concellos poidan desenvolver toda a súa capacidade de investimento e gasto. Cuarto, manifestar a firme oposición da Corporación Municipal a calquera pretensión do Ministerio de Facenda de incautar ou bloquear os fondos municipais. Logo de someter a citada proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, ditaminouse favorablemente por 6 votos dos concelleiros dos grupos do BNG, Esquerda Unida, PSDG, PSOE e unha abstención da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois, señor Outeiro, ten vostede a palabra. Sí, tamén por brevedade, que apenas nos quedan 10 minutos, pois eso, son 4 puntos que se solicitan de acordo e o que se pide sobre todo é a implicación da Xunta de Galicia que salga da eterna campaña electoral a que nos ten sometidos e que colla pois o problema para sacar adiante e que exerza as súas competencias con recursos, con iniciativas, con fins, con pois xa que é a administración con das maiores competencias que temos, pois e con moita máis capacidade de custo, de fondos nas súas consellerías, pois tamén ten que ser responsable de pois tentar de facer unha política que nos saque deste problema social e económico no que estamos inmersos. Tamén decir que o Estado está tomando decisións nos que non está tratando por igual a todas as comunidades autónomas e pois unha comunidade como a galega con uns problemas especiais que non teñen o resto do Estado co tema da dispersión, co tema do avellentamento, co tema de que é moito máis difícil aplicar certas medidas, de feito, medidas contraproducentes que se ditaban desde Madrid, cando aquí os núcleos son dispersos e a poboación está ocupando extensivamente todo o territorio, pois facer que a Xunta exerza de goberno galego de verdade e non da oposición do goberno do Estado e faga un plan realista e tome medidas para
mellorar a situación de todos os galegos. Nada máis. Ben, gracias. Señor Otero. Nada, simplemente anunciar o noso voto favorable. Non vamos a estender máis o diálogo. Gracias. Gracias. Señora Castro. Sí. A verdade é que, bueno, todos os puntos que reflexan nesta moción pois son prácticamente en menor medida, lóxicamente, os que nos viñamos pedindo que se fixesen no Concello, se nos poñemos a mirar punto por punto. Miren, lle resumo o tema das medidas. A verdade é que non sei se se perderon nestes últimos tempos, nestas últimas días, a cantidade de accións tipo webinars que fixeron, reunións virtuais que fixeron dentro da Xunta de Galicia, na que falaban de distintas subvencións económicas que se habían implementado. De feito, o venres pasado, finalizaban o plazo para solicitar dúas subvencións, unha de ecoinnovación, que tiña 825.000 euros, outra de digitalización, que eran 3.800.000 euros, dende a subvención, o sea, dende a Dirección Xeral de Comercio, e tamén o IGAPE presentou nesas charlas as distintas subvencións que poñía en marcha para o tema dos produtos COVID, que eran 800.000 euros por empresa e 120.000 euros por empresa de pesca e acuicultura. E lle cito un titular. A Xunta destina 2,8 millóns de euros a un novo paquete de axudas para os concellos para sufragar medidas sociais de apoio aos máis vulnerables ante os efectos da COVID-19. Feijóo explica que Galicia recibiu ata o momento 17 millóns de euros en materia de políticas sociais do Goberno Central e o 50% distribuirase aos concellos. E lle digo máis, dixeron nestas reunións pasadas, as que vexo que vostedes non asistiron, que a Xunta tamén vai a implementar outra serie de subvencións para que a xente poida presentar novos produtos con motivo do COVID e para paliar de algún xeito a crise a que nos vemos sometidos. Polo tanto, pretender facer ver que a Xunta non fixo nada, nin está poñendo ningún tipo de axuda económica nesta cuestión, cando menos nos parece pois pouco procedente. Nada máis. Ben, moitas gracias. Pois aquí decirle ao BNG que vamos a votar a favor, pero en un minuto. Todo o que acaba de dicir a señora Castro son anuncios que se van a facer, subvencións a empresas, pero aos concellos non, porque a digitalización o concello non podía. Saben que estamos poñendo en marcha unha plataforma costeada ao 100% polo Concello do Grove, e o que volvo a preguntar é claramente canto fondo económico directo, subvencións a través das webinars estas, que, por certo, reunións as que nos invitan, canto fondo directo se está dando ás empresas do sector hotelero. Perdoe que lle interrumpa, señor Cacabelos. Na subvención do Venres si podía o Concello presentarse. Estou na posesión da palabra, señora maleducada. Estou na posesión da palabra. Cantos fondos económicos, cantos cartos lle está dando aos concellos? A ver, quero saber. Igual que... Isto é clarísimo. O Estado lle dou 1.300 millóns de euros á Xunta de Galicia. Canto lle vai a dar a Xunta de Galicia ao Concello do Grove? Canto? Así, fondos. Para axudar. Cero. Canto lle está dando ao comercio aos locales? Están pedindo axudas nos tributos locales. Cantas axudas lle está dando ao comercio galego? Cantos cartos lle vai a dar directamente ao sector turístico? Hosteleiros, restauradores, bares, todos. Canto? Cero. Todos son anuncios. A día de hoxe nós non temos noticia de nada. E estas xuntanzas, por certo, se algún día nos convidan, igual asistimos. Pero o que quero non son tantas xuntanzas, quero accións, cartos, fondos. Cantos cartos o PSOE, xa lle digo, o PSDG-PSOE, hoxe anuncia mocións en todos os concellos para solicitar un fondo de 300 millóns de euros para os concellos directamente. Eso sí que o apoyamos. Cartos, cantidad, fondos, 300 millóns, 300 concellos, polo menos nos vai tocar 1 millón, polo menos, 1 millón de euros. Pois eso que queremos. Que nos diga, mira, de Concello do Grove, tanto, para que podades tomar medidas e accións para reactivar a economía local. Concello do Grove, tanto. A Xunta nada, e máis aventuro que non vai a dar un peso aos concellos.
un peso aos concellos. Eso é o que aventuro. Por lo tanto, o BNG adiante, estamos totalmente de acordo con esta. Eu espero que ese plan de reactivación de Galicia realmente sexa viable e teñamos cartos en riba da mesa. Tantos cartos para os concellos, tanto carto para este sector e tal. As subvencións, por certo, que xa estaban convocadas anteriormente e que ahora se reactivaron cos procedimentos, pero do COVID, durante o estado de alarma, medidas da Xunta de Galicia, cero. E se non lle volvo a retar, dígame cantos cartos lle vai a dar ao Concello de Grove. Vostede que ten tanta información da Xunta de Galicia. Fágalle esa pregunta mañán e o comunica, entonces me calo a boca. Xa me calo a boca. Cantos cartos vai recibir o Concello do Grove para tomar medidas e accións por parte da Xunta de Galicia, a tomar medidas e accións ao sector económico da vila. E entonces me calan a boca. Si 300 millóns o Grove recibe 1 millón, a única que está dando cartos ahora mismo directamente para gastar donde nos queiramos a Diputación de Pontevedra. Toma estes cartos e gastos donde ti consideras. Iso é o que pedimos nós a Xunta de Galicia. E entonces me creerei algo. Mientras tanto, cero. E iso é a situación actual, as famosas medidas que vostede dicía que Feijóo anunciaba en castelán. Cantas medidas teñen vostedes escoitado a Feijóo durante estas semanas? Cero. Medida económica? Cero. Se ampara en que o estado de alarma está en posesión, está ahora mismo rexido por Madrid, eso sí, espero que apoyen o ingreso mínimo vital, porque Feijóo que é cuco e é listo e é hábil, como hai unhas eleccións, di, pero ese ingreso me lo dejas gestionar a mí aquí en Galicia, ¿no? Porque eso me va a dar muchos botiños. Pero ese ingreso mínimo vital, Estado. ERTES, Estado. Ayuda a los autónomos, Estado. 1.300 millones de euros para la Xunta de Galicia, Estado. Yo ahora pido lo mismo de esta Xunta de Galicia al Concello de Grove. Y cuando me digan Concello de Grove, tantos millóns, 11.000 euros, o 50.000, direi, bueno, por lo menos nos deu algo. Mientras tanto, nada. Por lo tanto, todo o noso apoio á moción do BNG. Señor Outeiro, temos a palabra. E casi rematamos porque quedan 2 minutos. Sí, moitas gracias, sí, casi xa vamos a pasar a votación. Pero bueno, que esperar desta Xunta de Galicia, que ao que se dedicou foi a atacar durante todos estes anos a intentar adelgazar ao máximo a sanidade pública, pero engordar a sanidade privada. Pero despois chega o problema sanitario que estamos vendo e quen ten que apandar para paliar o coronavirus? Pois precisamente a sanidade pública. E a sanidade privada nin estaba, nin se lle esperaba. O mesmo pasou coas residencias de maiores. Resulta que moito desviar cartos para residencias privadas e foron as residencias privadas as que tiveron a maior taxa de mortalidade no tema da pandemia. En cambio, o público parece que aguantou moito mellor o tema dos contaxios da xente maior. Por lo tanto, esperamos que o presidente da Xunta exerza de presidente, busque cales son os puntos, os sectores máis afectados, como efectivamente é o Grove no caso do turismo, e aplique as medidas e traiga os cartos necesarios para paliar ese estado. Non me prolongo nada máis, que estamos moi encima do tempo e pasamos a votar. Sí, pasamos a votar. Ahora mesmo estamos todos aquí presentes porque Javi acabase de conectar polo móvil. Por tanto, moción do BNG para a elaboración dun plan galego de reactivación económica. Votos a favor. Levantade a man, por favor, os que quede votar a favor. Juan Otero. Non se te ve a man. Vale. PSOE, BNG, Esquerda Unida. PSOE, BNG, Esquerda Unida, votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Abstencións. 3 do Partido Popular. Vale, entonces, favor, grupos do PSOE, BNG, Esquerda Unida, abstencións, 3 do Partido Popular. Sí, moi ben. Queda aprobada, por tanto, por maioría. E, aínda que quedaba o punto 9 e o 10, xa que superamos, ahora mesmo estáse cumplindo as 12 da noite, pois damos por rematado o pleno aquí, por lo tanto, nada. Unha pequena cuestión. Podo dicir unha cousa un momento? Sí, non sei se escoita nada. Era só simplemente, pode constar en acta ou non, como queiran, era instar ao goberno a que intentara
crear unha reunión co Comité de Empresa de RONS. Creo que é sabida a situación na que están nestes momentos. Creo que non se lle aprobou o ERTE, ou polo que vimos hoxe, van a solicitarlo a través da Xunta. Entón, creo que sería ideal que intentáramos concretar unha reunión de voceiros co Comité de Empresa de RONS para ver como podemos axudar ou presionar ou crear unha moción para o pleno de apoio ás traballadoras e traballadores. Vale, eu xa tuve reunión con eles, así mo pediron, e algunhas cuestións estamos traballando, pero bueno, por ahora estamos mirando algunhas cuestións, eu traslado e en canto mo confirmen, nos reunimos. De acordo? Sin máis temas que tratar, bueno, sí que había temas para tratar, pero xa pasamos das 12 da noite, levantamos a sesión, vale? Boas noites. De acordo, finalizamos pleno. Muy ben. Boas noites. Ok, Hasta logo. venga, hasta logo. Chao. Finaliza aí.